Boas tardes a todos e a todas. Damos comezo a este pleno, a esta sesión ordinaria do pleno da Corporación correspondente ao mes de novembro, por tanto, a última sesión ordinaria do ano 2025. O primeiro punto do orde do día, como sempre, é a aprobación da acta anterior, neste caso, a acta número 13/2025, da sesión celebrada o 30 de outubro do ano do 2025. Algún comentario sobre a acta? Sí, Óscar. Grazas, señor alcalde. Boas tardes a todos e a todas. Saudamos ás persoas que hoxe nos acompañan neste salón de plenos e aqueles que nos ven dende as súas casas a través do canal de YouTube. Agradecemos a presencia aquí e o interés por a participación na vida municipal a través deste pleno. Esperemos que teñamos un pleno moi productivo para Rianxo. En relación coa aprobación das actas anteriores, queremos facer unha breve valoración. Despois de 6 meses sen poder avanzar neste punto, agradecemos que finalmente se nos dera unha resposta ás cuestións formuladas. Anda que as respostas non fosen todo o que entendemos que sería o detalle das mesmas, consideramos positivo que se puidase pechar esa parte pendente e recuperar un poquinho a normalidade no traballo corporativo. Quedan moitas cuestións porque se solventen, pero consideramos que é un paso ao frente deste goberno en canto ao fomento da transparencia e poder resolver estas cuestións que nos plantea a veciñanza. Por este motivo, valoramos o esforzo realizado e o noso voto hoxe poderá ser de novo favorable. Agradecemos ao goberno a disposición mostrada e confiamos en que esta dinámica de comunicación continúe mellorando no futuro. Moitísimas gracias. Moi ben, pasamos a votar a acta. Votos a favor, unanimidade. O seguinte punto é a dación de conta das resolucións da alcaldía dende o 27 de outubro ata o 23 de novembro, así como as actas da Xunta de Goberno tamén do mes en curso. No caso das resolucións que antes comentaba, comprenden dende a 1239 ata a 1395 e as actas da Xunta de Goberno son a 19 e a 20, que se corresponden co 6 de novembro e co 21 de novembro. O terceiro punto da orde do día é a ampliación de límites de gasto plurianuais. Moi brevemente, como xa se abordou na comisión, ten que ver con aumentar os límites de gasto respecto de dúas cuestións. Por un lado, o que ten que ver co pexón, para que ao remate, que evidentemente non vai ser este ano a súa tramitación, se siga tramitando para o ano, se remata no ano 26, pois se poida facer o pago do importe que queda por aboar á empresa redactora. E por outro lado, un gasto que ten que ver cunha subvención que recentemente se lle concedeu ao Consello de Rianxo para a rehabilitación do edificio de servizos sociais por un importe de algo máis de 60.000 euros, que comprende tamén a anualidade 25 e a anualidade 2026, unha obra que está en licitación, que remata o período de presentación de ofertas a semana próxima e que ten unha parte a xustificar neste ano e outra parte a xustificar no ano 26, por tanto, tamén corresponde a ampliación dos límites de gastos ao ano próximo. Non sei se queren comentar algo, abrimos un turno de intervención. Sí, Beneja. Moitas gracias e moi boa tarde a todos e a todas. En canto a esta proposta, imos apoiala, por suposto, xa que entendemos que as dúas son actuacións moi necesarias e moi urxentes, tanto a execución do pexón como a mellora do edificio de servizos sociais, o cal se atopa nun estado deficiente. Igualmente entendemos que este é un asunto que vai afectar ao orzamento do 2026, polo que votamos tamén en falta, é unha mágoa que isto non se este debatendo nun borrador do futuro orzamento, donde veríamos a globalidade dos gastos e poderíamos facer unha previsión máis axustada e máis fiel. Igualmente imos votar a favor. Moitas grazas, Partido Popular. Moi ben, boas tardes a todos os presentes e a todos os que nos ven pola web.
Nada, dentro do Grupo Partido Popular pues vamos a apoiar esta ampliación de límite de gasto, pero bueno, vemos que son para poder executar as obras estas que se van a sacar. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas. Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Dentro do noso grupo valoramos positivamente a proposta e entendemos a necesidade de ampliar o límite de gastos plurianuais para garantir a execución do proxecto, así como o desenvolvemento do PEXON. No obstante, necesitamos coñecer con exactitude a situación financiera que lle afecta a este proxecto e a garantía de execución e cumprimento do que se reflexa nas bases da licitación e o que reflexa a propia base da subvención. Como xa expresamos na comisión informativa, hai unha serie de datos aí que non son concordantes tanto no proxecto que se presenta como nas bases que despois o propio Concello expón para a licitación. Entón, cando necesitamos que nos aclaren exactamente esas porcentaxes e seguimos ca dúda, así como se transmiteu na comisión informativa, de por que se solicita o 100% e non se fai alusión ao 75%. Rogamos, señor alcalde, que cando se convoquen as comisións informativas estea presidida por quen nos poida aportar coñecemento e por quen nos poida solucionar as situacións que a comisión require e, sobre todo, evitar confusións para asegurar o bo funcionamento da mesma. Creo que na última comisión a sensación foi un poquinho agridulce e cando deberíamos estar hoxe aquí as cuestións resoltas, o noso grupo seguimos un poquinho con esa dúda, co cual reiteramos o noso apoio ao proxecto e a nosa vontade de colaborar, pero esperemos que nos aclaren estos puntos. Moitas gracias. Moitas grazas, Reunión Común. Grazas, señor alcalde. Boas tardes a todos e a todas. Nós non temos nada que engadir. Pasamos a votar o punto entón. Votos a favor do punto. Perdón, fixemos unha consulta, se nos podía aclarar. Sí, moitos dos datos nos teño ahora aquí, teréis que en todo caso abordar a posteriori, vamos a ver. Pero son os datos que seguramente ao mellor a Secretaría nas bases de licitación hai unha serie de datos expostos. Eu creo que canto menos de recibo se nos ten antes de facer entendo que antes de facer a votación nos faga alusión e nos diga, oye, non dispoño destes datos, pero parece a sensación que nos está transmitindo que non quere respostar. Son datos moi sinxelos que creo que se poidan solucionar e que nos expliquen por que se fai alusión ao 100% en lugar do 75% que lle corresponde. Entón, é a dúda que nos xenera este aspecto. Para algún será intrascendente, pero para nós non é tan intrascendente, senón non o comentaríamos. Moitas gracias. Pero non temos aquí diante a cuestión que ten que ver ca licitación, pero iso entendo que na comisión tanto a Secretaría como a intervención se puido formular as cuestións ou incluso dende a comisión ata o día de hoxe. Agora non temos aquí eses datos en riba da mesa para contestar porque se optou por esa vía ou se hai algún, como se comentaba, algunha incoherencia entre unha proposta e outra que supoño que se obedece a erros materiais. Nada máis que iso, por eso non abordar a cuestión. En todo caso, seguimos como comentaba, a posteriori se mantén o interés en resolver as cuestións, formules con Secretaría e contestarase evidentemente. Votamos o punto, votos a favor, unanimidade. O seguinte punto é unha moción do Grupo Municipal do PSOE para a modificación da ordenanza fiscal número 1, reguladora do IBI. Ten a palabra o voceiro do grupo. Gracias, señor alcalde. Volvemos a traer exactamente a mesma moción que presentamos no pleno anterior. A exposición de motivos é moi similar. Un resumen é que vamos a intentar fomentar esa modificación da ordenanza que recolle os importes que marca o IBI, así como as bonificacións que aí se recollen para poder fomentar un espacio onde o Concello se vexa repercutido de forma favorable para poder negociar ca veciñanza e que os veciños e veciñas de Rianxo tamén se vexan beneficiadas desa posibilidade de poder executar eses proxectos de saneamento e abastecemento, fundamentalmente.
Na exposición de motivos. Nos últimos anos foron numerosos os veciños e veciñas do Concello de Rianxo que ante a ausencia ou retraso na execución de infraestructuras básicas de titularidade municipal, nomeadamente servicios de abastecemento de agua potable e saneamento, asumiron directamente parte dos custes económicos para facer posible a súa implantación. Estas achegas cidadás efectuáronse en moitos casos mediante pagamentos en concepto de materiais, man de obra ou execución parcial da obra, co obxectivo de dotar de servicios básicos aos seus fogares e mellorar a salubridade e a habitabilidade e a calidade de vida nas parroquias e núcleos rurais. As actuacións promovidas pola veciñanza neste caso teñen un claro interese público ao contribuíren de maneira directa á implantación e mellora dos servicios esenciais da competencia municipal, polo que poden ser declaradas de especial interese ou utilidade municipal, de acordo ao artigo 74.2.4 do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais. Compre lembrar, ademais, que o Concello dispón de mecanismos legais suficientes para financiar a execución destas obras mediante contribucións especiais ou outras fórmulas de recuperación de custos, sen que sexa necesario derivar a responsabilidade do pagamento a terceiros, que non participaron directamente na totalidade da obra. Deste xeito, garántese un principio básico de equidade fiscal e de xestión eficiente dos recursos públicos. Así mesmo, de acordo ca Lei 7/de 1985, de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, e coa Lei 5/ do ano 1997 da Administración Local de Galicia, corresponde aos concellos a competencia propia na prestación e xestión de servicios básicos como abastecemento de auga, saneamento e recollida de tratamento de augas residuais, así como a xestión dos tributos municipais, incluído o IBI. A actual ordenanza fiscal número 1, reguladora do IBI de Rianxo, xa recolle varias bonificacións por supostos como carencia de servicios básicos, familias numerosas, vivendas de protección oficial, enerxías renovables e actividades económicas de especial interés municipal. Porén, non recolle de xeito específico unha bonificación para aqueles contribuintes que fixeron un esforzo económico directo para posibilitar a chegada dos servicios básicos públicos, o que xera unha evidente desigualdade respecto a outros veciños que reciben a prestación destes servicios sen ter que asumir costes adicionais. Ademais, para garantir un tratamento equitativo entre os distintos núcleos e parroquias, compre que a determinación da bonificación teña en conta o custe real das obras asumidas polos particulares, baseado en informes técnicos municipais sobre precios medios de materiais e man de obra. Deste xeito, evítanse agravios comparativos e establecese un criterio común e transparente. Igualmente, o Concello debe ser quen determine, en cada caso, o importe e os anos de duración da bonificación en función do investimento acreditado e da súa repercusión na implantación do novo servicio público, exercendo así as súas competencias propias en materias tributarias e de prestación de servicios municipais. Por todo isto, o Grupo Municipal Socialista propón ao Pleno do Concello de Rianxo a adopción dos seguintes acordos. Punto 1. Iniciar a modificación da ordenanza fiscal número 1, reguladora do IBI, co obxecto de incorporar unha bonificación potestativa de ata 95% a favor dos inmobles situados en zonas nas que se desenvolvan actuacións declaradas de especial interese e utilidade municipal, vinculada á implantación de servicios básicos de saneamento ou abastecemento da auga, cando se acredite a participación económica veciñal directa na súa execución. Punto 2. A declaración de especial interese ou utilidade municipal corresponderá ao Pleno da Corporación por maioría simple, previa solicitude dos interesados e informe técnico e xurídico que acredite o cumprimento dos requisitos. 3. Emitir un informe técnico municipal de forma anual no que se fixen precios medios de materiais e man de obra, co obxectivo de garantir criterios obxectivos e evitar desigualdades entre distintas zonas do municipio. 4. Encomendar aos servicios técnicos e xurídicos municipais a elaboración da proposta de modificación da ordenanza cos informes de impacto económico e orzamentario correspondentes para a súa aprobación provisional polo Pleno, exposición pública e aprobación definitiva. Punto 5. Dar traslado deste acordo aos departamentos municipais afectados, así como publicar o texto da modificación no Boletín Oficial da Provincia e no tabuleiro de anuncios municipal, de conformidade coa legislación aplicable. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas grazas. Abrimos debate. BNG. Moitas grazas. Neste punto, aínda que no anterior pleno no que se trouxe unha proposta similar, e apoiamos a mesma, desta vez consultamos novamente a proposta, valorámola en profundidade e vemos unha importante dificultade na execución da mesma,
desta medida proposta, polo que desta vez imos a absternos. Moi ben, moitas grazas, Partido Popular. Moitas gracias. De Partido Popular non teríamos ningún impedimento en conseguir bonificacións do IBI actual e facer a modificación da ordenanza fiscal número 1 reguladora. O que vemos nesta moción unha serie de incompatibilidades, porque no primeiro punto indicades iniciar xa a modificación e no cuarto punto pedides encomendar aos servicios técnicos e xurídicos a elaboración dunha proposta de modificación da ordenanza. Por eso, o primeiro sería facer un informe técnico previo cas modificacións que se quixeran facer, trelas aquí a pleno, a consultar nunha comisión específica e despois tramitar a modificación da ordenanza. Eses serían os pasos a seguir. Estaríamos de acordo en eso. Tal como está plantexada, non podemos votar a favor, entón ímonos a abster. Moitas gracias. Moitas grazas. Reflexión común. Grazas, señor alcalde. En relación a este asunto, ao pleno pasado xa se trouxe unha proposta sen base legal e agora traese outra semellante que tamén adoece de sustento xurídico desde o noso punto de vista. Polo tanto, non temos nada que engadir que non dixéramos xa fai un mes. Gracias, señor alcalde. Nos gustaría que si o voceiro do Partido Popular quixera facer unha proposta de emenda en ese inicio para que a redacción fora acorde, pois creo que sería valorada. Nós non vemos ningunha incoherencia nos puntos, pero si vostede quere facer unha proposta de emenda, creo que vai ser aceptada por este grupo. Nos gustaría saber, de todas formas, tamén cal é esa valoración do BNG, xa que en comisión informativa o voto foi un voto favorable, alegando, e a moción é exactamente igual. Nos gustaría saber, para vindeiras ocasións, para poder ter ese detalle de cal é a situación que vedes que non é viable. E, por outro lado, pois entendemos que o grupo de goberno no anterior pleno pois fixo unha exposición que creo que non é propia do grupo de goberno, donde nos dá a ver que non coñecemos a legislación, e o que fixo este grupo foi unha equivocación nun artículo. En todo momento a moción presentada hai un mes facía alusión ás bonificacións potestativas, e claramente había xente no pleno que sabía que ese era o artículo 74, non o artículo 73. No 73 facía referencia ás bonificacións obligatorias, e entonces ese mensaje que mandaba a alcaldía en ese momento sobre que non correspondía facer ninguna bonificación sobre o IBI que estaban reflejadas e que non se podían modificar, pois non é tanto ese mensaje, e tampouco denota tanta descoñecemento polo noso grupo. E, por outro lado, en ese pleno agradeceríamos que, así como se corrixeron unhas datas erróneas, creo que sería un bon momento en ese pleno, pois vendo e considerando que era unha errata, non era un defecto de forma, senón que era unha errata nun artículo, se podía haber modificado. Sin máis, gustaríanos que se nos propuxera esa emenda, esa proposta de modificación de punto 1, de ser posible, e o BNG así nos pudera aclarar cal é a situación na que non están conformes. Moitas gracias. Sí, vou dar as palabras, pero teño que advertir, como xa fixen en algunha outra ocasión, unha cuestión de forma, é dicir, compre, entendo que o turno de réplica, que se dá o turno de réplica para abordar cuestións que saíron no primeiro asunto. En todo caso, se no turno de réplica se abre un novo debate, agora xa estamos incumplindo a orde de intervencións que correspondería. Neste turno de réplica teria que intervir primeiro o Bloque, despois o Partido Popular, despois o Partido Socialista por número de representantes. Se pides ao Partido Socialista a réplica, abre un debate, agora temos esta situación, estamos desviando do como deberán ser as intervencións de acordo coa representatividade dos grupos. En todo caso, advirto, porque teño que facelo, e agora sí, damos a palabra ao BNG e despois ao Partido Popular para responder a estas cuestións, que serán as últimas, xa que todos os grupos rematarían un turno de réplica. BNG. Gracias. Como xa dixen na intervención, valoramos novamente a proposta, estudámola de novo, e parécenos que é difícil executala, como xa expliquei,
pensamos que é necesario un informe xurídico e económico que nos diga si isto é viable e si se pode executar. Igualmente, os votos na comisión non son definitivos nin vinculantes, polo tanto, non pasa nada porque se cambien tampouco. Movimento Gesa, Partido Popular. Sí, moitas gracias. O que comentaba antes, tal como está plantexada esta moción, aquí vemos unha serie de incongruencias, eso do punto 1 co punto 4. O prioritario sería primeiro ter un informe xurídico se é legal, se é viable e como facelo. E despois, o terceiro punto tamén, aquí collelo con pinzas, emitir un informe técnico municipal de forma anual no que se fixen precios, medios de materiais e man de obra, cando o Axuntamento non está executando ese tipo de obras actualmente. Que o debería facer ou que o debería... Entonces, tal como está plantexada, non podemos apoiarlo. Gustaríanos eso, pois, axudar a bonificación do IBI, pero tal como se trae esta moción a pleno non podemos darlle para diante. Imos a abster. Moi ben, moitas grazas. Votamos entón a proposta. Votos a favor. Partido Socialista. Abstencións. BNG, Partido Popular. Votos en contra. Grupo de Goberno. O seguinte punto da orde do día, punto 5, moción do Grupo Municipal do Partido Socialista para apoio e continuidade do proxecto de xestión forestal e agrogandeira sostible da Plataforma pola Defensa do Monte. Ten a palabra o voceiro do grupo. Gracias, señor alcalde. Empezamos a exposición de motivos da moción de apoio a esa continuidade do proxecto de xestión forestal e agrogandeira sostible da Plataforma pola Defensa do Monte de Rianxo. No marco do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia, financiado pola Unión Europea a través dos fondos Next Generation, o Laboratorio Ecosocial do Barbances envolve un proxecto que conta co apoio da Fundación Biodiversidade do Ministerio para a Transición Ecolóxica e o Reto Demográfico. Neste proxecto participan activamente a Fundación Ría, a Universidade Pablo de Olavide, a Fundación Montescola, o Concello de Rianxo e a Plataforma pola Defensa do Monte de Rianxo. Este proxecto converteuse nun exemplo solvente e innovador de como é posible recuperar e ordenar o territorio mediante prácticas de xestión forestal e agrogandeira sostible, revitalizando os usos tradicionais do monte, xerando actividade económica vinculada ao territorio e reforzando a participación social e familiar. Ademais, a través do programa educativo Máis que Liña, estáse a impulsar unha importante labor de sensibilización entre a mocidade, favorecendo unha transición xeracional que garante continuidade e conciencia ambiental. Os resultados acadados amosan que este proxecto funciona, que existe implicación veciñal e que se trata dunha oportunidade real para definir un futuro sostible para os nosos montes. Porén, o proxecto actual remata no mes de decembro de 2025. E para asegurar a súa continuidade é imprescindible garantir recursos económicos estables e un apoio institucional decidido. Compre lembrar que o Concello de Rianxo xa tivo que asumir dende 2023 unha chega aproximada de 100.000 euros para facer posible o desenvolvemento das actividades derivadas deste proxecto. A experiencia acumulada permite afirmar que con achegas moderadas pero regulares é posible asegurar a sustentabilidade do modelo a medio prazo. Así, porén, compre ter en conta a Lei 7 do ano 1985 de base de réxime local. No seu artigo 25.2 establece que os municipios exercen competencias propias en materia de medio ambiente, prevención de incendios forestais, protección dos espazos naturais e fomento da participación veciñal. Polo que o apoio municipal a este tipo de proxectos encádrase plenamente no marco competencial local. Por todo isto, considérase razoable e viable que o Concello de Rianxo realice unha achega anual de 30.000 euros destinada a garantir a continuidade do proxecto. A achega quedará condicionada a unha asignatura dun acordo de colaboración entre o Concello de Rianxo e a Plataforma pola Defensa do Monte de Rianxo, no que se establezan tarefas, compromisos e obrigas por ambas partes, de acordo cos principios de eficiencia, transparencia e eficacia na xestión do gasto público. Para reforzar a viabilidade financiera da iniciativa, resulta, ademais, necesario instar a Deputación da Coruña a que se otorgue unha subvención na fórmula xurídica máis áxil posible e dentro das súas competencias e disponibilidade orzamentaria por un importe de 58.000 euros, destinada especificamente ao apoio da plataforma e ao desenvolvemento das accións do proxecto. A cooperación entre administracións públicas e entidades sociais debe consolidarse como unha estrategia permanente de protección e de dinamización do monte, garantindo transparencia, participación e resultados verificables.
Por todo o exposto, instamos ao Pleno de Rianxo á adopción dos seguintes acordos. Punto 1. Instar ao Goberno Municipal a habilitar unha achega anual de 30.000 euros mediante a figura de subvención directa. Esta achega estará condicionada á formalización dun acordo de colaboración entre o Concello de Rianxo e a Plataforma pola Defensa do Monte de Rianxo, no que se definan as tarefas, obrigas e compromisos de ambas partes. O acordo será remitido aos grupos municipais para o seu coñecemento. O punto 2, instar a Diputación da Coruña a conceder unha subvención por importe de 58.000 euros empregando a fórmula xurídica máis áxil e disponible e dentro das súas competencias e disponibilidade orzamentaria, destinada a apoiar as accións da Plataforma pola Defensa do Monte de Rianxo e garantir a continuidade global do proxecto. Punto 3. Instar ao Goberno Municipal a remitir estes acordos á Plataforma pola Defensa do Monte de Rianxo e á Diputación da Coruña na maior brevidade de tempo. Moitísimas gracias. Moi ben, moitas grazas, BNG. Moi boas tardes a todos e a todas. Dende o BNG gostaríanos salientar que este foi un proxecto impulsado polo anterior goberno. De feito, foi ese goberno o que realizou o investimento inicial para a tramitación e solicitude da axuda que despois ao final se converteu neses 2 millóns de euros que fixo posible que hoxe esteamos a falar dese proxecto. E, por suposto, como non pode ser de outro xeito, pois imos apoiar a continuidade do mesmo. Entendemos que é unha iniciativa que debe de seguir adiante en beneficio do noso municipio. Tamén creemos que igual temos que valorar a posibilidade de incorporar algunhas das parcelas que son de titularidade municipal para así poder facilitar o seu desenvolvemento. Entón, dende o BNG vamos a apoiar a moción. Moitas grazas, Partido Popular. Moitas gracias. De Partido Popular, xa nos inicios de arrancar este proxecto, fomos partícipes e, fomos para diante con eles. Vemos axeitado eso que o Goberno Municipal se implique na conservación deses postos de traballo actuais dos gandeiros que traballan agora aí. Vemos axeitado que implicarnos e darlle continuidade a este proxecto. Moitas gracias. Moitas grazas, Reacción Común. Grazas, señor alcalde. O Concello de Rianxo forma parte, como saben, do proxecto Laboratorio Ecosocial do Barbanza, un laboratorio vivo para a xestión multifuncional e a custodia colectiva do territorio, financiado cunha subvención do Ministerio para a Transición Ecolóxica e Reto Demográfico por un importe de 1.900.000 euros. Un proxecto que permitiu levar a cabo unha transformación revolucionaria nos montes de Rianxo e que todos queremos que teñan un longo percorrido no tempo, asentando a unión entre comuneiros e administración, a diversificación dos usos do monte e a sustentabilidade como elementos fundamentais a hora de entender a maneira de actuar neses montes. Cabe recordar que as comunidades asociadas na plataforma e que, polo tanto, participaron neste proxecto supoñen unha terceira parte da superficie total do noso concello. O Concello de Rianxo, como parte do proxecto, levou a cabo diferentes accións que entre as que destacan as accións formativas. Puxéronse á disposición de calquera persoa interesada cursos formativos como poden ser de gandería, apicultura, obtención de resina, micoloxía, entre outros. Como digo, todos queremos que o proxecto teña un longo percorrido e con esa finalidade vimos traballando. Próximamente aprobarase un convenio de colaboración coa plataforma, tal e como se acordou coa súa directiva, para seguir apoiando a súa labor. Un convenio que obedece ás nosas posibilidades e que, porén, está lonxe de acadar o importe que se exixe. Cabe chamar a atención neste sentido que a Diputación da Coruña, cun importe de 260 millóns, se lle propón apoiar o proxecto con 58.000 euros e ao Concello de Rianxo cun orzamento de 9 con 30.000 euros. Entón, nós seguiremos traballando na liña na que o vimos facendo man a man coa plataforma. Apoiaremos a proposta se podemos emendar retirando o primeiro punto. Moitas grazas. A palabra ao voceiro do Partido Socialista. Gracias, señor alcalde.
creo que o motivo desta moción, o último que pretende este grupo municipal é politizar a mesma, e o que se pretendía e seguimos pretendendo é buscar o consenso e o apoio unánime para que teña un poquinho máis de forza e máis de peso, e tamén mandar ese mensaxe de unión a quen nos solicita esta axuda neste momento. Nós descoñecemos a calquer tipo de negociación que pudera ter o Concello de Rianxo ca plataforma. Eu creo que sería ben en vindeiras ocasións que o Concello reunira os grupos en este tipo de situacións e nos informara, porque senón ao final danse situacións como as que estamos vivindo agora e como xa expuxemos ademais en comisión informativa. O noso cometido de poñer 30.000 euros xa se explicou que é intentar focalizar este tipo de axudas a través da conservación dos empregos, non referida a ningún tipo de achega adicional referida a outros cometidos ou a outras actuacións que poida facer a plataforma. Insistimos que descoñecemos calquera negociación que tiña o Concello ca plataforma e nós non vemos ningún inconveniente en modificar ese punto, pero que tamén nos gustaría que nos informarades cal é a chea que está facendo o Concello a plataforma para valorar si a consideramos como suficiente ou se poden explorar outro tipo de vías. Mais alá do que poida aportar a Diputación, señora voceira, esa cantidade, como xa sabe vostede, non é a que determinou o Partido Socialista, esa é a cantidade que a plataforma lle solicita a Diputación. Se a plataforma lle chega a solicitar 88, pois serían 88 que poñemos na moción. Puxemos 58 porque é a propia plataforma a que necesita ese importe, porque eles consideran que, sobre todo, o seu proxecto debe ser un proxecto autosuficiente, que se poida guiar cos seus propios recursos. A situación é que neste momento non son capaces e por eso solicitan esta axuda de forma urxente. Por lo tanto, nós non temos inconveniente en modificar o punto 1 sempre cando nos informen de cal é esa aportación que o Concello de Rianxo lle vai a facer a plataforma e poder valorar se realmente é a que consideramos oportuna ou non. Gracias. Está sen cuantificar todavía porque se está, como se comentaba, traballando en definir o alcance dese convenio que ten que ver con a colaboración máis de índole logística nos traballos que desenvolve ou que desenvolverán os traballadores da plataforma e non tanto unha achega directa por un importe determinado. Non sei se como queda entón a proposta, se queda incluído o punto primeiro como estaba ou non. Que nos dá reparo non buscar, non ter a unanimidade e non ter ese dato aproximado. Entendemos que haxa que axudalos, pero o que solicitamos é que se faga de forma urxente. A subvención finaliza o día 31. O reto, creo que plantea este grupo municipal era manter os postos de traballo, que creo que é o que lle urxe, e despois intentar impulsar e traballar ca Diputación para que se faga esa achega o antes posible. Canto antes se faga, creo que temos máis posibilidade de que o proxecto se desenvolva. Modificamos o proxecto, pero co compromiso de que a alcaldía nos manteña informados sobre os importes que se van a aportar, en que situación se van a aportar e se pode facer un mantemento en que sea en algún outro formato dos postos de traballo, pois que haxe ese compromiso de alcaldía para poder executalo. Moitas gracias. Moitas grazas. Aproveito tamén para comentar que se está traballando na posibilidade nos próximos días, antes do remate do proxecto, ter un pequeno acto de posta en común efectivamente do que foi o desenvolvemento do mismo e máis os seus resultados e retos a futuro por parte dos protagonistas e por parte tamén das administracións que estimen oportuno participar non só no acto, senón tamén abordar as cuestións a futuro dos retos estes que íbamos comentando. Votamos entón o punto con esa proposta que se recolle. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Sí. Os seguintes dous puntos, o punto sexto e o punto sétimo, na orde do día do pleno aparecen como dúas mocións, unha do Grupo Municipal do Partido Socialista, outra do Grupo Municipal do BNG, que teñen que ver con distintas reivindicacións no marco do 25 de novembro
bueno, que celebramos, que recordamos, que reivindicamos esta semana. Na comisión informativa previo ao pleno que celebrada o luns, estimouse refundir esas propostas nunha declaración institucional que ese mismo día se lle dou lectura dentro dos actos organizados polo Consello e que agora tamén se lle dá lectura para que conste na videoacta. Ten a palabra a vos ou a conselleira, neste caso de Igualdade, para a lectura da declaración. Grazas, señor alcalde. Ben, de seguido darelle lectura á declaración institucional acordada polos distintos grupos aquí representados. Con motivo do Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres, desde o Concello de Rianxo manifestamos a urxencia de erradicar unha violencia que, polo simple feito de ser muller, continúa a ser estrutural na nosa sociedade. Reafirmamos o noso compromiso firme e irrenunciable para poñer fin á violencia contra as mulleres. Como recolle o Convenio do Consello de Europa, o Convenio de Istambul, a natureza estrutural da violencia contra as mulleres está baseada no xénero e constitúe un dos mecanismos polo que se mantén as mulleres nunha posición de subordinación respecto dos homes. Este ano cúmprense 30 anos da Cuarta Conferencia Mundial sobre a Muller, Pequín 1995, un fito histórico na defensa da igualdade. Alí, 30.000 persoas e representantes de 189 gobernos afirmaron que a violencia de xénero nace de pautas culturais que perpetúan a inferioridade das mulleres e que a súa erradicación é esencial para a igualdade, o desenvolvemento e a paz. Ao longo do ano 2025, 38 mulleres foron asasinadas no Estado español polas súas parellas ou exparellas, sumando un total de 1.333 mulleres asasinadas por violencia de xénero desde o 2003. Ademais, 3 menores foron asasinados neste contexto, sumando xa 65 desde o 2003. O último informe do Observatorio contra a Violencia Doméstica e de Xénero do Consello Xeral do Poder Xudicial advirte dun incremento dun 5% nas denuncias en Galicia respecto ao ano anterior. Por todo isto, hoxe e cada día do ano, o Concello de Rianxo manifesta a súa máis rotunda condena ante todas as formas de violencia contra as mulleres. Condenamos cada acto, a cada agresor e tamén a quen nega, minimiza ou xustifica a existencia desta violencia. O negacionismo non só fere a memoria das víctimas, senón que desprotexe as que sofren e debilita o compromiso social necesario para combatela. Negar ou relativizar a violencia machista é contribuir á súa persistencia. E fronte a iso, todas as institucións deben manterse firmes, unidas e comprometidas. Sabemos que a desigualdade estrutural segue presente nas vidas das mulleres. Os estereotipos e patróns de xénero continúan nos ámbitos da economía, da cultura, da política e do deporte, atacando o corazón mesmo da liberdade e da democracia. A súa expresión máis cruel é a violencia de xénero, alicerzada nun sistema patriarcal que perpetúa o controle e a desigualdade. A violencia xera un entorno de medo e de vergoña que tende a illar e a silenciar a quen a sufre e acentúa a sensación de impunidade dos agresores. Estas situacións agudízanse para aquelas mulleres que poden estar máis illadas por falta de redes e arraigo na comunidade. Mulleres maiores, mulleres do rural, mulleres con discapacidade, mulleres estranxeiras e ou con calquera outra condición diferenciadora. A sociedade conéctanos con outras persoas e permite desenvolver vínculos protectores e xerar narrativas comúns. Por iso, desde a propia comunidade podemos contribuir á prevención da violencia machista creando contornas de relación baseadas na igualdade, onde non teña cabida ningunha expresión de discriminación e violencia. Desde o Concello de Rianxo poñémonos a carón das vítimas e das súas familias para dicirlles que non permitiremos que se vulnere o principio de igualdade nin se normalice esta violencia, un crime contra os dereitos humanos que nos empobrece como sociedade. Contamos cun amplo marco legal, xudicial e de protección, a Lei Orgánica 1/2004, a Lei Galega 11/2007 e o Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero, que debemos seguir reforzando, tamén desde o ámbito local. Por este motivo, o Concello de Rianxo adopta os seguintes acordos.
Consolidar unha rede de proximidade local, ofrecendo espazos de encontro e actividades para que conecten todas as persoas e, particularmente, as mulleres e nenas máis vulnerables. Desenvolver campañas de sensibilización e concienciación para desactivar os discursos e actitudes que banalizan ou lexitiman o exercicio da violencia machista contra as mulleres. Colaborar con outras institucións e administracións para desenvolver actuacións que permitan loitar contra o aumento das desigualdades, promover redes de apoio mutuo nos contextos educativo, sanitario, deportivo e cultural para crear espazos libres de discriminacións e violencias, promover a mobilización cidadá ante os casos de violencia machista para mostrar a repulsa ante a violencia e a solidariedade coas víctimas. E, ademais, instamos a Xunta de Galicia a impulsar un novo marco regulamentario e orzamentario, incrementando a súa contribución para os centros de información á muller co obxectivo de reforzar e ampliar a rede galega, facendo especial fincapé na creación destes centros naqueles concellos e comarcas nos que actualmente non existen, como é o caso de Rianxo, ou están sobrecargados, impulsar a fixación de rateos mínimas de persoal e favorecer a contratación a xornada completa do persoal necesario para a acreditación do CIM. Reinternalizar no sistema público os centros de crise 24 horas para a atención de mulleres vítimas de violencia sexual e blindar a prestación deste servicio con cadros de persoal suficientes para garantir a atención presencial, así como ampliar a rede coa creación dun destes centros a nivel comarcal da Barbanza e aprobar para a súa posta en marcha no ano 2026 unha axuda periódica específica para vítimas de violencia sexual. Finalmente, o Concello de Rianxo quere recoñecer o compromiso da cidadanía rianxeira na loita contra a violencia machista, animando a actuar con unidade e a rexeitar con firmeza os comportamentos violentos e a quen os ampara. Ás mulleres decímoslle con toda a convicción: hai saída, non está soa, nin hoxe, nin nunca. Moi ben, moitas grazas. O seguinte é unha moción do Grupo Municipal do BNG para exixir aos Sergas a creación do PAC de tarde en Rianxo para garantir a cobertura médica en todas as franxas horarias. Dá a palabra a voceira do grupo. Moitas grazas. Nos últimos anos estamos vivindo o desmantelamento e o declive en xeral da sanidade pública e especialmente da atención primaria. Situación que aquí en Rianxo vemos reflectida de primeira man no Centro de Saúde do Concello. Creemos que son necesarias melloras urxentes na totalidade do noso centro de saúde e no conxunto da atención primaria, tanto no funcionamento do propio servicio de atención primaria como no servicio do punto de atención continuada. Este servizo tan fundamental e prioritario conta con anos de déficit de persoal, déficit de recursos e, en xeral, déficit de apoio económico. Esta situación agravouse recentemente e, de feito, levou a que se convocase unha folga xeral de atención primaria, xunto con paros e mobilizacións que se está a desenvolver precisamente nestes días 26, 27 e 28 de novembro. Ollamos con enorme preocupación a situación actual. E precisamente aquí, no Concello de Rianxo, en varias ocasións nos últimos meses déronse baixas de facultativos que ficaron sen cubrir, deixando franxas horarias desasistidas completamente e pretendendo remitir aos pacientes a outros centros de saúde. Unha anomalía que non podemos avalar nin moito menos facernos cómplices. É evidente que a cobertura xeral é a todas luces insuficiente e vense arrastrando en boa parte pola decisión sostida no tempo por parte dos Sergas de evitar crear o punto de atención continuada no noso Concello de tarde. Esta situación contrasta coa grande maioría dos centros de saúde da área sanitaria e de fora da área que si ofrecen esta prestación e teñen o seu PAC ás tardes e ás noites, de luns a venres e ampliada no fin de semana. Estamos a reclamar, por tanto, unha prestación básica, xusta e igualada ao resto dos concellos da contorna e da zona sanitaria de Santiago. Nada máis e nada menos para a nosa veciñanza. Xa non abonda cos parches, con pretender esta anomalía asistencial inexplicable contra Rianxo. Polo mesmo,
traemos ao Pleno da Corporación os seguintes acordos. En primeiro lugar, instar a xerencia do Sergas aquí hai unha errata, en vez de crear, a ampliar o punto de atención continuada que xa existe, pero está solo de noite, ampliálo á tarde, de Rianxo, para garantir en todas as franxas horarias a cobertura médica do Concello. O segundo acordo é comprometer a todas as formacións da Corporación nesta demanda. En terceiro lugar, apoiar as mobilizacións e actuacións que a veciñanza poida organizar a través da Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza. En cuarto lugar, solicitar unha entrevista coa xerencia do Sergas para trasladar este acordo. Gracias. Moi ben, moitas grazas, Partido Popular. Moitas gracias. Con respecto a este punto, pues, bueno, é unha demanda que xa se leva desde moito tempo da veciñanza de Rianxo, pues, bueno, que o punto de atención continuada do PAC, bueno, tuvera maior cobertura. O Partido Popular non se vai negar a que poidamos telo, entonces temos que apoiar e vamos a apoiar esta proposta. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas, Partido Socialista. Boa tarde a todos e a todas. Dende o Grupo Municipal Socialista, con máximo respeto á vosa moción, queremos presentar unha emenda co obxectivo de reforzar a demanda da creación do PAC. Sobre todo no punto 1, instar ao Servicio Galego de Saúde a presentar un informe técnico actualizado sobre as necesidades asistenciais de Rianxo que xustifique a ampliación do PAC á tarde, que xustifiquen as baixas, ausencias médicas que houbo, a derivación de pacientes a outros centros de saúde. Esta emenda quere reforzar a moción sen modificar o seu espírito. Obrigar aos Sergas a posicionarse por escrito, entendemos que dá maior solidez á reclamación do PAC da tarde, priorizando unha sanidade pública digna para todo o Concello de Rianxo. Moi ben, moitas gracias. Reacción común. Grazas, señor alcalde. Levamos anos vendo como o sistema sanitario público galego sofre continuamente importantes recortes nos servicios que se prestan, máis cando falamos do centro de saúde do noso concello. É preocupante a continua falta de facultativos, o que provoca a permanente demora nas citas e a atención moitas veces por facultativos que non son os que se teñen asignados. Todo isto entendemos que repercute en que os usuarios teñan que facer un maior uso dos servicios de urxencias, que ademais no noso centro son deficitarios. Entendemos que tamén por non existir ese PAC de tarde. Polo tanto, toda esta suma de problemáticas fai que o Centro de Saúde de Rianxo sexa pouco atractivo para novas incorporacións de facultativos, tamén debido á sobrecarga de traballo que aquí se soe padecer. Polo tanto, desde o Grupo Municipal de Rianxo en Común, así o vimos facendo durante anos, así o facemos a diario e seguiremos facendo, imos a apoiar un sistema público sanitario sen déficit. Moitas grazas. Por aclarar, tamén para que conste na acta, o que se propón é cambiar o punto primeiro, non engadir outro, senón cambiar o punto primeiro, no canto de instar a xerente dos Sergas a ampliar sen demora o PAC, estaríase instando a xerencia dos Sergas a facer un informe previo que motive ou non esa ampliación. Ben, entón ten a palabra o BNG. Aceptamos a emenda. Bueno, agrádame tamén conocer o apoio do voceiro do PP e, bueno, gustaríanos tamén que na medida do posible, se teñen facilidade por conseguir esta entrevista coa xerencia dos Sergas para solventar esta situación, pois tamén estaría ben. Gracias. Moitas grazas. Queda, por tanto, os acordos con esa que dixen eu e as outras tres que xa estaban recollidas na proposta. Votamos entón o punto, votos a favor, queda aprobado por unanimidade. O seguinte é unha moción tamén do Grupo Municipal do BNG
relativo ao compromiso coa autodeterminación do pobo saharaui e a defensa da organización dun referéndum. A palabra a voceira do grupo. Moitas gracias. Este mes de novembro cúmprese o 50 aniversario da Marcha Verde, dende 1975 ao 2025, coa vergoñenta fuxida do Sáhara para abandonalo nas mans de Marrocos. Malia isto, o Estado español mantén como antiga potencia ocupante unha responsabilidade histórica sobre este territorio. Mentres a ONU, despois de anos de incumprir as súas propias resolucións, aproba novas propostas incoherentes e contraditorias que dan as costas ao dereito internacional e favorece as aspiracións colonialistas de Marrocos. Un Marrocos invasor e represor dos territorios da que foi a 53 provincia española. Dicimos represora, pois o pobo saharaui, que permaneceu no Sáhara Occidental, continúa a padecer detencións arbitrarias, torturas, desafiusamentos, persecucións e cárcere. E dicimos invasora, pois conduciu ao exilio e fuxida dos 175.000 saharauis que hoxe viven nos campamentos de Tinduf, en Alxeria. Entendemos que o Goberno do Estado debe defender abertamente que se cumpra o mandato da misión das Nacións Unidas para o referéndum do Sáhara Occidental, MINURSO, e recuperar a posición tradicional en defensa clara do dereito de autodeterminación do pobo saharaui. Cremos que a imposición dun plan de autonomía por parte de Marrocos non é solución para a paz e o cumprimento do dereito internacional. Só o pobo saharaui pode decidir o seu propio destino, un pobo que leva décadas de sufrimento e exilio. A súa firmeza, dignidade e resistencia son un exemplo para todos os povos que loitan pola súa liberdade. Neste senso é que o noso Consello, Terra Solidaria, quere que se faga xustiza e o Sáhara Occidental sexa por fin libre. Por iso, instamos á Corporación Municipal de Rianxo a adoptar os seguintes acordos. En primeiro lugar, demandar do Goberno do Estado a recuperar a posición tradicional en defensa clara do dereito de autodeterminación do pobo saharaui e exixir a Marrocos a descolonización dos territorios do Sáhara Occidental, dando cumprimento á Carta da ONU. En segundo lugar, instar ao Goberno do Estado a defender abertamente que se cumpra o mandato da MINURSO e se organice un referendo de autodeterminación. En terceiro lugar, expresar a solidariedade do Concello de Rianxo coa causa saharaui e a vontade de cooperación a través de programas como os de vacacións en paz, de acollida nos veráns de crianzas saharauis, entre outras actuacións. Moitas gracias. Moitas gracias, Partido Popular. Moitas gracias. Dende o Partido Popular de Rianxo vamos a apoiar esta moción. Os puntos que aquí se presentan son acordes ao que nos expresamos tamén. Moitas gracias. Moitas gracias, Partido Socialista. Boa tarde a todos e a todas. Desde o Grupo Municipal Socialista queremos expresar o noso sentir ante esta proposta, partindo da base de que a solución ao conflito do Sáhara Occidental non depende dos concellos, senón que depende de negociacións internacionais complexas que deben estar enfocadas baixo o amparo das Nacións Unidas e cun enfoque democrático e multilateral, non impide que dende a nosa posición aportemos o noso grande area para expresar o noso sentir ante esta causa. Tendo en conta que compartimos o sentido da moción, pois creemos lexítimo o dereito do pobo saharaui a reivindicar o seu dereito de autodeterminación, non podemos ser alleos a que dita moción insiste nunha vía que durante 50 anos non trouxo avances reais. E o pobo saharaui necesita algo máis que repetir o que non funcionou. Precisa pasos que axuden realmente a abrir unha saída. Por iso, queremos propoñer unha emenda para unificar os puntos 1 e 2 da moción, para cambiar o sentido do noso voto inicialmente a abstención, xa comentado en comisión informativa, para poder apoiala. O punto quedaría da seguinte maneira: instar ao Goberno do Estado a apoiar unha solución negociada entre Marrocos e o Frente Polisario, supervisada pola ONU e amparada pola MINURSO, partindo dunha proposta que permita desbloquear o conflicto,
como opción da autonomía e que poida incluir, se así o pactan as partes, un referéndum ou mecanismo democrático. Mentres esperamos a que haxa unha solución, debemos reforzar e apoiar as accións concretas que melloran o día a día da poboación saharaui. En Rianxo podemos seguir apoiando programas que teñen un impacto directo e positivo, como Vacacións en Paz, que ofrece unha oportunidade real aos nenos e as nenas saharauis cada verán. Queremos tamén recalcar e destacar o compromiso que ten este goberno co pobo saharaui e co seu benestar, especialmente nos campamentos de refuxiados de Tinduf, apoiando a axuda humanitaria e os programas de cooperación. O que si temos claro é que a búsqueda dunha solución que ten que ser sempre a que non implique sumar máis violencia, sufrimento e dor para este pobo. Moitas gracias. Moitas gracias, Rianxo en Común. Grazas, señor alcalde. Como saben, o Concello de Rianxo é un concello solidario que leva moitos anos colaborando con SOGAP, Solidariedade Galega co Pobo Saharaui, principalmente co desenvolvemento do seu programa Vacacións en Paz, un programa de acollemento temporal gracias ao cal a rapazada dos campamentos de refuxiados saharauis pasa os veráns en municipios como é o noso, para así, entre outras cousas, evitar as altas temperaturas do deserto e facer aquí revisións médicas periódicas. Nos últimos anos, Rianxo apoia este programa cunha subvención nominativa de 4.000 euros e colabora en distintas iniciativas propostas pola propia entidade, incluso como pode ser a andaina solidaria anual que temos nos meses de verán. Pero por que o Sáhara Occidental debe ser libre? Remítome a un texto publicado pola propia SOGAPS que considero que o resume perfectamente. Segundo a ONU, o Sáhara Occidental é o último territorio pendente de descolonización en África. Desde 1963 figura na lista de territorios non autónomos, o que significa que o seu pobo ten dereito a decidir e o seu futuro mediante un referéndum de autodeterminación. Sen embargo, ese dereito negóuselle máis de medio século. Recordemos que ata 1975 o Sáhara Occidental foi unha provincia española. A ONU xa instara a España a organizar un referéndum para que os saharauis elixiran entre independencia ou integración. En novembro de 1975, mentres Franco agonizaba, España firmou os acordos de Madrid con Marrocos e Mauritania, cedendo a administración do territorio sen consultarlle á súa poboación. Estes acordos foron declarados ilegais pola ONU porque non respetaron o dereito de autodeterminación. Pouco despois, Marrocos organizou a Marcha Verde, mobilizando a 350.000 civís e miles de soldados para ocupar o territorio. Mauritania retirouse en 1979, deixándolle a Marrocos o control da maior parte do Sáhara. En 1991, tras anos de guerra entre Marrocos e o Frente Polisario, o movemento saharaui, a ONU logrou un alto ao fogo e creou a misión MINURSO para organizar o referéndum prometido, pero ese referéndum nunca se chegou a celebrar gracias ao bloqueo de Marrocos. Desde o 2020, tras a crise de Guerguerat, o alto ao fogo rompeuse e o conflito volveu á vía armada. Hoxe, o pobo saharaui segue dividido. Uns viven baixo ocupación marroquí, outros en campamentos de refuxiados en Tinduf, en Arxelia, e miles na diáspora. Entón, por que é urxente a liberdade do Sáhara? Primeiro, por legalidade internacional. A Corte Internacional de Xustiza e todas as resolucións da ONU recoñecen que Marrocos non ten soberanía sobre o Sáhara. España segue tendo a potencia administradora de iure. Tamén polos dereitos humanos. En todos os territorios ocupados se denuncian detencións arbitrarias, torturas e represión contra activistas saharauis. Por espolio económico, Marrocos explota recursos saharauis sen consentimento do pobo saharaui, violando o dereito internacional. Tamén polo compromiso incumprido. O referéndum prometido en 1991 segue pendente. Cada día que pasa é unha negación do dereito á autodeterminación. Polo tanto, que podemos facer? O Sáhara debe ser libre porque a dignidade non se negocia. Non é só unha cuestión política, é unha cuestión de xustiza e humanidade. 50 anos de ocupación son máis que suficientes.
A comunidade internacional debe cumprir a súa palabra e garantir que o pobo saharaui decida o seu futuro. Moitas grazas. Ten a palabra a BNG, había unha proposta de modificación dos acordos. Grazas. E non aceptamos a emenda proposta polo PSOE porque entendemos que non pode haber ninguna negociación por parte de un Estado de Marrocos que se basa na súa postura de forza, de persecución e de sometemento. Entón, entendemos que non pode haber ningún tipo de negociación con este Estado. E o dereito de autodeterminación e soberanía do pobo saharaui non pode negarse, nin pode someterse a debate. Dende os consellos, nós entendemos que, como persoas con responsabilidade política, temos o deber de actuar e de levantar a voz contra aquelo que nos parece injusto. Por iso é que traemos esta moción hoxe aquí. Moi ben, moitas grazas. Vou añadir, se me permite, que efectivamente a negociación non é que non teña sentido a futuro, senón que xa se dou no ano 21, no ano 22 particularmente, unha negociación intensa a dúas partes, entre Marrocos e España, que tuvo moi bons resultados para Marrocos, tanto que supuxo aceptar as tesis marroquíes respecto dunha autonomía do Sáhara baixo o paraguas do Reino de Marrocos, algo que, como xa se comentou varias veces, a ONU leva descartando durante moitísimos anos. O que pasa é que esa fórmula non é que non funcione, senón simplemente que se bloquea e que non se deixa de continuar para diante, que ten que ver con executar os acordos internacionais e permitir que o pobo saharaui se exprese libremente. Vamos a votar a proposta. Votos a favor. Abstención común, Partido Popular e BNG. Abstencións, Partido Socialista. Chegamos aquí ca orde do día, pasamos aos rogos e preguntas, seguindo a orde habitual. BNG. Gracias. A primeira das preguntas é cal é a resposta ou cal é a postura do grupo de goberno ao rogo formulado por Xoán Vicenzo Sés e Antonio Castro no pleno ordinario de xullo, que decía o seguinte: o rogo solicitando que o pleno do Consello de Rianxo se sume ás iniciativas de apoio a Francesca Albanese, relatora especial da ONU sobre o territorio palestino ocupado por Israel desde 1967. A seguinte... Podemos aclarar, quero dizer, o rojo expresaras aquí... Temos constancia de que estas persoas presentaron este rojo ou esta cuestión... Lerono aquí personalmente. Sí. Pero era bueno, quero dizer, non tiña implicacións para desenvolver, que eu recorde, non sei... Que se sume, que o Consello de Rianxo se sume ás iniciativas de apoio a Francesca Albanese. Vale. Sí, vale. Pensei que había algo que non estaba entendendo, vale. O sea, cal é a resposta a este rojo de sumarse ás iniciativas? Esa é a pregunta. A seguinte pregunta é, no pleno ordinario de outubro, nun punto que se debateu sobre a aprobación definitiva do regulamento de atención temperá, pedimos unhas aclaracións sobre un informe remitido por Secretaría o 20 de novembro de 2024, onde se advertía da necesidade de presentación de dous informes. O informe sobre a inexistencia de duplicidade de execución do servizo no Consello e o informe sobre a sustentabilidade do Consello para asumir novas competencias. No pleno de outubro non se nos respostou a se existían, se non existían, se estaban en proceso. Entón, traemos novamente a pregunta sobre estes informes. Outra pregunta que tamén formulamos e que non tivemos resposta, cando comentamos o punto sobre o proxecto de adaptabilidade da planta baixa do paso de Rianxiño. A pregunta é se se ten solicitado un informe da Xunta de que este proxecto que foi aprobado si cumpre as normas futuras da Xunta para este futuro centro de día. Outra pregunta é, temos conocemento por veciños da aldea de Abuín
que o estado do asfaltado ali é moi deficiente e díxoselle aos veciños no verán, por xuño, que as obras de asfaltado se iban levar a cabo nos próximos meses, incluso se lles dou como data límite finais de ano, e non temos constancia de que se iniciasen estas obras. Entón, cando se vai executar? Outra das preguntas, que xa reiteramos nos anteriores plenos, en que estado se atopa o Pexón? E, por último, outra pregunta que tamén xa formulamos nos anteriores plenos en varias ocasións, en que estado se atopa o proceso de municipalización do SAF? E como rojo traemos un referente aos contedores que están ao lado do Colexio Castelao. Estes contedores contan cunha dificultade moi grande de accesibilidade porque están moi pegados entre eles e además están moi pegados a zonas de aparcamento dos coches. Entón, se a plaza de aparcamento que está ao lado conta cun coche aparcado, é prácticamente imposible acceder a algún dos contedores. Entón, rogamos que se modifique a disposición dos mesmos. Gracias. Moi ben, moitas grazas. Partido Popular. Sí, moitas gracias. Vamos a empezar aquí con unha serie de preguntas. Bueno, visto como está o actual polígono industrial, que xa está colmatado prácticamente, queríamos saber se se está traballando en algo en firme de cara a un novo chan industrial ou ampliación do existente. Despois, tamén queríamos saber cando se vai a licitar a dotación de mobiliario para a Biblioteca do Pazo de Martelo e cal é a previsión que se manexa para a instalación da biblioteca aí no Pazo. Despois, no xogo dos bolos, o cruceiro que está ali no cruce de Tanxil, pois bueno, sigue caído e apuntalado. Entón, queríamos saber que previsión hai de actuación para a súa mellora e que datas se barallan para a súa subsanación. Despois tamén queríamos saber cando estará rematado o valado situado a carón da Marquesina de Sete Fogas na parada do bus e se se está contemplando a mellora da mesma Marquesina ou sustitución por outra máis funcional que permita un maior refuxo e resgardo climatolóxico aos usuarios. Con respecto a existencia no casco urbano en outras zonas así da contorna de edificacións en estado ruinoso con perigo inminente de caída de cascotes para os transeúntes, o estado ruinoso e risco sanitario de algunhas instalacións. Hai previsión de algunha actuación por parte do Concello para solventar esta tipoloxía de riscos? Co POS 2/2022, unha obra de asfaltado que fixo Mecano e Obras, reformas, actuou sobre unha pista. Esa pista non está adecentada. Quixera saber se estaba previsto o cambio do pavimento e deixalo en bo estado. Entón, que previsión de execución é? Cal é a obra? Aquí está, as actuacións da rede de saneamento do POS 2/2022 de Mecano e Obras e Reformas. O vial está deteriorado, falta de asfaltado. Fixeron varias obras. Fixeron varias. Digoche despois exactamente cal sería. Vale. Despois tamén queríamos saber se se vai actuar na pista que pasa por a zona de Chorente, onde se atopa o establo de cabalos. Esa pista está en moi malísimo estado. Entón, queríamos saber se está prevista a actuación e, cando se vai a executar. Despois pasamos aquí... perdón, aquí ainda unha serie de...
as escolas, as antigas escolas unitarias que agora fan a función de centros sociales, entonces, bueno, o mantemento entendo que lle corresponde ao Concello. Entonces, algunhas sí que necesitan algunhas actuacións urxentes. Entonces, bueno, eso, si se vai a facer algo neste sentido. Depois tamén, en algunhas destas escolas, pois fanse algunha serie de actividades ou tipo de talleres. Bueno, por exemplo, en algunhas pois fase talleres de memoria, ximnasia de maiores. Entonces, o que sí que nos gustaría saber é se se poderían limpar unha vez á semana ou cada 15, o sea, con unha frecuencia estipulada e que para que os usuarios, bueno, pois estean en boas condicións. Depois, unha pregunta tamén, o alumbrado público, en concreto na Vacariza, hai un tramo que ten o cable está tirado desde fai meses e por ese motivo non funcionan 3 farolas. Entonces, eso, é unha pregunta se se vai arranxar. É un rogo, rogamos que se arranxe, claro. En que punto, en concreto? Na Vacariza, exactamente. Bueno, comentamos despois. Pasamos aos rogos. Hai unha reclamación, bueno, polos usuarios do campo municipal de Vilas, que, bueno, xa se queixaron do alumeado deficiente que teñen. Entón, eso, rogaría que se actuara na medida posible ca máxima premura. Sí que nos tiñan informado que, bueno, que había unha serie de aproveitamento de luminarias, de outros, bueno, entón quería saber se vai a actuar xa e, bueno, se non, pois intentar facelo. Na Vacariza solicitamos que se poña un espello na salida por debaixo do puente do AVE. Xa o puxeran, xa se trouxera aquí a plena, pero rompeu, e, bueno, entón sigue sin poñarse. Rogamos que se reparen as lousas soltas mal suxeitas dos pavimentos do casco urbán, en especial nos xardíns da Ribeira e na zona do campo. Tamén pedimos que se actúe na escultura da Manuela. Esa escultura, bueno, creo que tiña despedido un informe técnico, bueno, xa leva demasiado tempo sin arranxar, bueno, creemos que necesita unha actuación de reparación urxente, así como a mellora da fixación e consistencia do actual material co que está feito. Pedimos e rogamos que se faga unha actuación definitiva na fonte do Parque de Galicia. O verán pasado estivo funcionando durante unha serie de días o alumbrado e os chorros. E, bueno, a xente pois agradecío que estuvera operativa, que, bueno, daba gusto pasar por esa zona e ver que estaba en condicións. Pasaron esas fechas e non se volveu a saber máis do tema. Entón, sería interesante que esa área, e máis as zonas limítrofes, con esa fonte, pois estivesen tamén en mellor estado, con maior iluminación, mobiliario axeitado, para goce e disfrute dos veciños. Así mesmo tamén creemos que a fronte desa fonte cara á rotonda pois sería un lugar axeitado para dar visibilidade a algunha proposta promocional ou identitaria da vila de Rianxo. Entón, bueno, rogamos que se actúe nesa fonte e que quede operativa non só un par de semanas no verán, sino todo o ano para disfrute dos veciños. Tamén rogaríamos e solicitamos o arranxo inminente da pista que vai dende Campo de Pazos ata Campo Maneiro e que baixa ata Corques. É unha pista moi utilizada polos usuarios do colexio. Actualmente cas choivas recientes, bueno, pois o pavimento está en mal estado e hai unha serie de zonas
que xusto coincide na rodadura dos vehículos e hai uns socavóns que son perigosos, entonces pregamos que se solventen estas deficiencias. Con nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Como ven sendo habitual, procedemos a facer a lectura das preguntas que se envían por rexistro. A pregunta número 1. Cando está previsto realizar un plan de limpeza, restauración de elementos e mellora da accesibilidade na senda do río Té, un percorrido tan coñecido e de gran importancia para o noso concello? A pregunta número 2, referente á implantación da quinta fracción, pode detallarnos o estado de implantación da quinta fracción en Rianxo, incluindo o número de contenedores, localizacións, accións de concienciación realizadas e bonificacións para a veciñanza? Ademais, que mecanismos existen para identificar quen recicla correctamente e quen non, garantindo o cumprimento da Lei de Solos e Residuos Contaminados? Quen contamina paga? E, finalmente, a xestión conxunta con Pobra e Boiro garante que o esforzo realizado en Rianxo non se vexa afectado por diferencias na implantación noutros concellos? Con respecto ao contrato do lixo e participación, creouse unha comisión do ciclo da auga, pero no caso do contrato do lixo, vostedes, a pesar de estar en minoría, negociaron un acordo coa mancomunidade, aunque máis ben foi con 2 concellos referente ao transporte da quinta fracción, sen coñecer a opinión da veciñanza, nin consultar aos grupos do pleno, polo menos ao noso. Como xustifican esta actuación sen participación cidadá nin política nun servicio que afecta directamente a quen vai pagar e utilizalo? Pregunta número 4, referente ao Consello Escolar Municipal. Cando teñen pensado convocar o próximo Consello Escolar Municipal para avaliar como se desenvolveu este inicio de curso, especialmente tras a negativa da Consellería de Educación a atender as demandas dos diferentes centros educativos do Concello? O punto número 5, referente á enquisa sobre os impostos do Servicio de Recollida de Lixo e Limpeza, tras anunciar que non se incrementarían impostos e tasas en 2026, como se entende que na enquisa, na liña que o Concello ofrece á veciñanza, se inclúa unha cuestión sobre posibles incrementos? Ademais, pode informarnos da data da Lei de Solos e Residuos Contaminados e das obrigas e prazos para cumplir aspectos como a recollida da quinta fracción, aceites, textil e outras ordenanzas? Punto 6. Mesa de Comercio Local. Pode explicar cando se vai convocar a Mesa de Comercio Local tal e como estaba previsto, e poñemos tal e como estaba previsto porque iba reflexada nunha moción que foi aprobada? Pregunta número 7. Compromiso co deporte. Pode confirmarnos se vai executar o compromiso adquirido cos clubs deportivos do Concello para o cambio de erva sintética no campo municipal de Vilas e o incremento das tarefas de mantemento no campo municipal da Lomba? Vai cumprir o alcalde co acordo aprobado por unanimidade para o cambio de erva sintética no municipal de Vilas? Recordamos que o ano pasado, a estas alturas de ano, en novembro, o alcalde emitía unha publicación nas súas redes sociais onde expoñía que se estaban facendo tarefas de mantemento no campo da Lomba. Por certo, unha tarefa recurrente que se viña facendo nos últimos, creo que, 12 anos, 2 veces ao ano. Pois este ano, 2025, non se executou ni unha sola vez. Rogamos que cumplan con eses acordos que vostedes aprobaron no pleno anterior, onde instaba a facer e intensificar os traballos de mantemento en ambos campos, xa que especialmente un deles, como é o caso da Lomba, a erva que ainda se conserva en bo estado, pois estáse levantando por varios sitios. Pregunta número 8. O asfaltado do Parking 2 do Municipal de Vilas. Pregunta xa recurrente deste grupo municipal e nos están desviando un poquinho sempre a atención por camiños creo que non nos conducen a ningún lado. Poden explicarnos como se financiou a obra de asfaltado do Parking 2 do Municipal de Vilas e quen foi o responsable da súa execución? Punto número 9. Consello Municipal do Mar. Despois de un ano, en xaneiro, onde se anuncia a bombo e platillo que vai haber un Consello Municipal do Mar,
Vemos que se dan axudas á Cofradía de Pescadores de Rianxo, o cal nos satisface e creo que é unha boa proposta para que se poida solventar esa situación de acordo en canto á xestión do tractor e tarefas que teñen compartidas. Pero sería interesante que este Consello Municipal do Mar estuera constituído, que foi anunciado en xaneiro de 2025 e aínda a día de hoxe non sabemos por quen vai estar constituído. Punto número 10, Programa Integral de Emprego. O fixémolo por rexistro xa creo que 2 veces. Nos gustaría que nos responderan cales foron os datos do Programa Integral de Emprego que afecta a Rianxo para o curso 24-25 e cantas persoas participaron do noso Concello e cantas conseguiron emprego do noso Concello. O punto número 11, proxecto de rehabilitación do Baixo dos Mestres. Podía informarnos de cando se vai a executar o proxecto socialista de rehabilitación e unificación dos baixos das vivendas dos mestres que data de 2024? Hasta aquí as preguntas remitidas por rexistro. Preguntas ao Pleno. Despois da reestruturación da liña Santiago-Ribeira é un dos concellos máis afectados e o noso, preguntámonos que perspectiva ten o alcalde sobre a situación actual do transporte no noso concello, cal foi a postura defendida pola mancomunidade, sendo ademais vostede presidente en esa xunta que mantuveron coa Xunta de Galicia. Teñen coñecemento de algunha proposta de mellora ou cambio que se vai a aplicar? Pregunta número 2. Respecto á recente inversión municipal nun terreo privado e sen ter constancia do acordo suscrito nin do importe das obras, queremos manifestar que en sí nos parece unha obra interesante e de mellora porque lle afecta a veciñanza e a zona comercial de Taragoña, mas a día de hoxe ainda non temos ese acordo publicado, cando no vosso programa electoral aparecía que o alcalde iba a expoñer de forma continua e en aras da transparencia calquer acordo, incluso dos órganos unipersonais. Consideramos fundamental que vostede cumpra a súa palabra ca veciñanza de Taragoña e ca súa zona comercial e asfalte ese aparcamento privado. Pero ao mesmo tempo nos causa unha serie de dudas cal vai ser a inversión municipal para poder solventar as situacións de filtracións que se están dando no parking municipal de Taragoña. Sabemos que non é unha situación que xa ven derivada de moitos anos, pero entendemos que a inacción que se está levando a cabo está intensificando, que a día de hoxe creo que para poder baixar do coche xa non hai agua, fan falta unhas botas de goma, co cual eu creo que este grupo consideramos que hai que facer un plan o máis urxente posible para evitar o continuo deterioro dese espacio. Preguntámonos cal é o acordo suscrito entre o Concello e o propietario do terreno. Preguntámonos cal é o importe total das obras previstas que se van a asumir en ese espacio e preguntámonos cal é o calendario previsto para o asfaltado e posta en funcionamento dese aparcamento nas condicións idóneas. A día de hoxe xa hai fochangas, xa hai baches, a herba xa está invadindo parte do aparcamento, polo cual entendemos que se fixo inversión habrá que seguir mantendo o estado de forma correcta. Pregunta ao Goberno Municipal. Queremos manifestar a nosa preocupación pola situación da parada de autobús, que carece de iluminación e de acceso seguro para a veciñanza. Ademais, cando se van a realizar os axustes no espazo de aparcamento próximo, xa que está a xerar caos con golpes entre coches, dificultades en carga e descarga, a pesar de que eses espacios están debidamente sinalados e marcados. Consideramos que é unha situación de premura e unha situación acelerada ese cambio. Non sabemos se é o idóneo ou non, pero o que estamos vendo é que a decisión non foi moi acertada. Por iso solicitamos que o Goberno nos aclare que medidas inmediatas ten previsto adoptar para garantir a seguridade e a accesibilidade na parada de autobús, como vai evitar que os axustes no aparcamento continúen, que os desaxustes no aparcamento continúen xerando incidencias e dificultando a carga e descarga, se existe un plan integral de mellora dese espacio que garanta tanto a mobilidade como a seguridade da veciñanza. En 2023 aprobouse aquí a modificación dun crédito destinado a
creo que era as vivendas, bueno, a participar nas vivendas do IGUS na zona da Martela, e en ese expediente aparecía un punto que foi negociado co Partido Socialista e onde este grupo remarcaba a necesidade de modificar as barandillas do pabellón polideportivo porque incumplen a normativa e porque consideramos que, dado o uso que ten ese espacio, pois creo que garantir a seguridade é importante. Tamén é importante saber se ese importe foi destinado a este fin, xa que ese acordo foi firmado e votado a favor por este grupo municipal con ese cometido. A pregunta sobre o ROM. Parece que é un proxecto que está aí en estado latente e que non queremos expoñelo. Non somos capaces a entender como é posible que o regulamento orgánico municipal, cando os voceiros do resto dos partidos expoñemos e manifestamos que nos parece interesante, o propio alcalde tamén expón que lle parece interesante, pero en cambio non somos capaces a aprobalo cando xa, eu creo que é de forma reiterada as veces que se trouxo a este pleno e xa hai un borrador feito. Non tería máis repercusión que seguir insistindo en este proceso, pero resulta que no ROM, no Regulamento Orgánico Municipal, hai unha parte que o Partido Socialista presenta que é a participación veciñal. E hai un artigo en concreto que vela por os intereses dos veciños e das veciñas e que non se den as situacións que se deron no outro día. Nós non vamos entrar a valorar se o alcalde dilatou ou non dilatou as respostas, non nos compete a nós facer esa valoración, pero que sí que no que nos temos que centrar é que temos que darlle garantías á veciñanza de que poida vir ao pleno e sempre que se cumpla cunha serie de criterios que estean redactados e recollidos en ese regulamento, pois non teñen que esperar 4 horas para facer unha pregunta. Vostede comprometeuse cos colexios do noso Concello en facer unha serie de actuacións no verán. A día de hoxe creemos que hai varias actuacións que se seguen sen executar. Non se cambiou a barandilla perimetral do colexio do Breas Segade. Rogo que vayades facerlle unha visita e vixades ao Estado porque en calquer día temos unha situación problemática. Insistimos como punto conflictivo o que se dá na salida do pabellón en dirección cara a rotonda de salida de Rianxo por Rosalía de Castro, un punto conflictivo e esa esquina o que xera son problemas e motivos de momento son sustos, pero en algún momento se convertirán en accidentes e o compromiso deste grupo de goberno co propio colexio era de modificar ese punto e conseguir a accesibilidade ao pabellón municipal polos propios rapaces e rapazas que cursan nese colexio. Con respecto aos rogos, xa os puxemos con anterioridade en formato de pregunta, reiterámoslo ahora en formato de rogo. O noso grupo entende que a actuación realizada para habilitar un espacio de aparcamento en Campo de Pazos responde a unha necesidade evidente na zona. A priori parecenos unha xestión axeitada e útil para a veciñanza, porén, tratándose dunha obra municipal executada en terreno de titularidade privada, consideramos necesario garantir a máxima transparencia. Por iso rogamos que se nos informe das condicións acordadas coa propiedade, concretando aspectos como o prazo previsto de uso, posibles compensacións económicas, renda ou calquera outra condición establecida. Ademais, compre lembrar que na mesma contorna existe un aparcamento subterráneo municipal, concretamente en Campos de Pazos, actualmente nun estado de abandono evidente, inundacións recorrentes cando chove, ascensor fora de servicio e outras deficiencias coñecidas pola veciñanza. Por tanto, tamén solicitamos que se nos traslade as actuacións que ten previsto levar a cabo este grupo municipal para a recuperación e posta en uso do aparcamento público de Taragoña. Rogo sobre a limpeza e a seguridade. Rogamos a este goberno que garanta a seguridade dos veciños e veciñas mediante unha limpeza máis frecuente de beirarrúas, xa que en moitos puntos das parroquias e mesmo no casco urbano se acumula limo e musgo, supoñendo un risco de esvaramento e caídas. Ademais, moitas beirarrúas presentan elementos rotos ou afundidos, o que dificulta a circulación e compromete a seguridade, especialmente para persoas con mobilidade reducida
ou para aquelas que utilizan carritos de bebé. Facemos aquí un pequeno inciso porque na documentación que nos remiten no libro de decretos aparecen unha cantidad enormes de demanda dos veciños e veciñas ao Concello de Rianxo por estes motivos. Creemos que xa puxamos creo que en situación de debate moitas veces que temos que intentar que eses aspectos de seguridade sean prioritarios. Hai que dedicarlle tempo á seguridade no noso Concello, incluso mellor antes que outras actuacións que vostedes están levando a cabo. No caso concreto de Taragoña, solicitamos que se acometan as actuacións exactamente igual que se fixeron aquí en Rianxo, eliminando os pivotes que xa están caídos en Campos de Pazos. Non fai falta cortalos. En Taragoña xa caen por sí solos, de feito están pousados de mala maneira, o que dificulta aínda máis o tránsito peonil pola zona. Rogo, en Rianxo somos moi dado a poñerlle nombres a todo e este non é menos. Facemos un rogo para a calle dos Parches. Dende o Grupo Municipal Socialista rogamos ao Goberno local que priorice a mellora integral da rúa dos Parches. Para ubicarnos é a rúa que está xunta ao Ourense, en Pedrevixía. Incluindo a renovación da rede de saneamento, abastecemento, canalización de aguas e a correspondente asfaltado. A día de hoxe, esta vía segue sen unha solución, mais os numerosos avisos trasladados nos últimos anos e intensificado nos últimos meses e aínda máis nas últimas semanas derivado da rotura de tubaxes. Son moitos os avisos e incidencias que están dando estes veciños que necesitan unha solución porque lle está entrando a auga literalmente nos seus sótanos. Creemos que é un momento ideal para telo en consideración e podía ser unha desas obras incluídas no post-2026. Así mesmo, a veciñanza solicita nesa mesma zona que se incremente a seguridade, especialmente tendo en conta o nivel de ocupación que hai nos edificios da contorna e que xeran inseguridade aos veciños. Rogamos que se revisen as obras e se tomen as medidas necesarias para que podamos dispoñer de asfaltados de calidade. Se facemos a comparativa ou facemos alusións a criterios técnicos que contrastamos con xente que nos aporta ese fundamento técnico, pois vemos que os asfaltados que se están facendo recentemente pois non nos transmiten a seguridade de que teñan unha durabilidade. Facemos referencia a Quintáns, facemos referencia a Pousada, facemos referencia ao Agro da Eira en Asados, que creo que é a máis recente. Creo que debemos de modificar un pouquiño a dinámica de inversión municipal e a veces ese dito de menos es más, pois creo que é interesante plantealo. Insistimos que se cumpla cos colexios. Rogamos de forma imperativa que se convoque o Consello Escolar Municipal de forma urxente, que se expoñan cales están sendo as inversións municipais nos nosos colexios e que se lle poida dar xa e empezar a plantear cal é a situación que nos vai a vir xa no curso 26-27. Decímoslo coa suficiente antelación para que se poidan levar a cabo as medidas que como Concello estimemos oportunas para non vivir de novo outro xullo, agosto e setembro como deste ano. E xa para rematar, e a pesar de estar neste ano castelao que parece que ainda que desde o noso punto de vista non está sendo demasiado intenso, parece que eclipsa un pouquiño todo o que acontece aquí en Rianxo. Este rogo vai sobre a celebración do 125 aniversario do nacemento de Manuel Antonio. Conmemorouse recentemente o 125 aniversario do nacemento de Manuel Antonio, figura central da literatura galega e símbolo de identidade cultural de Rianxo. Dada a importancia deste efeméride e o compromiso que o Concello manifestou en outras ocasións coa memoria do autor, rogamos que se convoque con carácter urxente unha reunión coa representación dos grupos municipais a fin de propoñer e consensuar un acto oficial de recoñecemento ao poeta, garantindo así unha proposta institucional á altura do significado deste aniversario. Solicitamos, ademais, que esta convocatoria se realice no menor prazo posible para poder artellar unha proposta conxunta, participativa e digna da figura homenaxeada.
creo que o Concello ten que tomar posición e liderar ese tipo de propostas. Do contrario, ao final, os grupos nos vemos abocados a facer algunha actuación e pode dar a entender de que estamos politizando situacións, cando a realidade é que a inacción no ámbito cultural do noso Concello pois nos leva a este tipo de situacións. Moitísimas gracias. Moitas grazas. Bueno, empezando por este último, non sei onde extrae vostede a conclusión de inacción no ámbito cultural, basta con ver a programación tan intensa que ven habendo durante todo o ano, particularmente xa este mesmo fin de semana. Creo que non hai unha hora libre nas tardes, noites do auditorio, e ademais o que resta por vir daqui a final de ano pois sigue sendo igual de intensa. Hai por aí folletos á súa disposición para ver toda a programación deste outono cultural. Comentaba antes tamén varios asfaltados que, dende o seu punto de vista, están mal executados. Teñen que ver os casos que mencionou, ademais, non con traballos executados directamente polo Consello de Rianxo, senón por empresas externas despois do proceso. Ustedes non poden intervir, xa yo dixo sempre. Usted non pode intervir e, ademais, agradecería que se o vai facer incumprindo o que eu acabo de dicir, o faja con un pouco de respeto. Cando acabemos de intervir e de falar entre nós, darelle turno por si queren dicir algo, como facemos sempre. Parecelle ben? Parecelle ben o que acabo de dicir? Fajan o favor de esperar ao seu turno para despois interveñen e digan o que queiran, as consideracións sobre se me expreso ben, se me expreso mal, o que considera usted oportuno. Comentaba o tema dos asfaltados aos que antes se refería, que, insisto, foron executados por distintas empresas despois dos correspondentes procedementos de licitación. Os proxectos de obra venos neste ámbito venos redactando fundamentalmente as mesmas empresas, con unha serie de condicionantes técnicos que teñen que ver cos asfaltados e que ademais teñen os controles de calidad tamén que avalan os distintos asfaltados que se levan a cabo. Nos casos nos que hai malas execucións, o que se fai é requerir ás empresas executoras que o resolvan ou ben a continuación impoñer as penalidades que corresponden. Teñen á súa disposición ou poden ter os controles de calidad que se levaron a cabo nestas obras das que comentaba, non? Comentaba tamén a zona de Carbaxales respecto da situación do firme da vía, que ten que ver, entre outras cousas, coas continuas roturas fundamentalmente da rede de abastecemento, porque é unha rede de abastecemento aínda feita con tubaxes de fibrosemento, por tanto é habitual que rompa. Está non en redacción xa, senón en modificacións sobre o proxecto que se fixo non só desa rúa, senón desa rúa, e máis de toda a zona dende o Xogo dos Bolos ata aí, un proxecto de mellora non só do firme, senón tamén das redes, do tránsito peonil, incluso da mobilidade, que estaremos encantados de transmitirlle así que se finalice de maneira completa, non? Preguntarei como está a tramitación do que comentaba respecto da barandilla do polideportivo. Comentaba tamén a barandilla, o peche perimetral do Colexio Brea Segade, unha actuación que se fará nas próximas semanas, unha actuación que está financiada co suplemento de crédito que aprobamos o mes pasado, suplemento de crédito no que se poñía unha serie de importes para facer reformas nos colexios. Está ben pedir as reformas, pero tamén cando se traen as propostas para ter o crédito para leválas a cabo, tamén está ben, ou estaría ben, apoialas para que poidéramos ter esas posibilidades, non? Comentaba tamén o que ten que ver ca parada de autobuses. A parada de autobuses fíxose un traballo previo para ver distintas posibilidades sobre a ubicación. Chegamos á conclusión xunto coa Policía Local de que a situación actual mellora sustancialmente a seguridade da zona, por eso se puxo aí. Tamén se fixo ese traballo con Portus, que tamén refrendou a nosa sospeita. Queda un traballo por facer seguido, que ten que ver con seguir mellorando o entorno, con seguir acompañando desa barandillo, con incluso seguir facendo outro tipo de investimentos que permitan a mellora desa zona, dese entorno, non? Pero en todo caso tamén o asumimos como o que se fixo, e aínda o que resta por facer o asumimos como unha primeira parte dun proxecto máis amplio que ten que ver co fachada, que tamén espero nas próximas semanas
poder presentarlles, non? Preguntaba, arrojaba, preguntaba outra vez pola cuestión que ten que ver ca zona de aparcamento que se habilitou en Tarajoña, unha zona de aparcamento que se habilitou efectivamente despois de que se levara a cabo un acordo, un convenio cos titulares desa parcela. Remitiremos o convenio asinado, bueno, fixos unha primeira actuación que se ha de completar, que non se puido completar por distintas cuestións que teñen que ver con disponibilidade do servicio de obras para levar a cabo o que estaba pendente. En todo caso, farase, rematarase a obra tal cual estaba prevista, e ainda estas semanas tamén se fixeron uns traballos no parking subterráneo que ven adolescendo desde fai moitísimos anos dunha serie de cuestións, pero particularmente nas últimas semanas había un problema con as augas pluviais derivado de varias situacións nos sistemas de canalización destas pluviales que se estuveron resolvendo estes días, non? Preguntaba tamén pola situación do transporte na comarca. Como saben, unha situación que está en revisión. Finalizouse o contrato que a Xunta tiña con Monbús. Nas próximas semanas licitarase un novo proxecto de concesión, ao que na mancomunidade fixamos unha serie de achegas, das cales se recolleron boa parte delas, ou cando menos aquelas máis sustanciais e que teñen que ver con creación de unha línea rápida dos distintos núcleos con Santiago en horas ademais estratégicas, que teñen que ver con facilitar o transporte de persoas que se desplazan a Santiago, aos hospitais ou a outras zonas para traballar, e tamén a creación dunha ruta, o que chamamos unha ruta da costa, para unir pola costa os 4 municipios, tamén con frecuencias abundantes, para facilitar tamén, entre outras cousas, incluso xestións administrativas, seguridade social, facenda, etcétera, etcétera. Ao proxecto que se presentou, ou no proxecto que se presentou inicialmente, faltan moitas cousas, por tanto, achegáronse en distintos ámbitos distintas solicitudes de mellora. Nós mesmos, ademais de facer esa achega, tamén nos reunimos recentemente co subdirector de mobilidade, o que lles trasladamos personalmente. Nos próximos días, tamén de maneira escrita volveremos a mandar unha serie de propostas de mellora de cousas que nos estaban incluindo para que na licitación se teñan en conta, non? Preguntaba tamén polo proxecto de rehabilitación dos baixos dos mestres. Nas próximas semanas licitarás. Falo de memoria, está feito xa o informe de necesidade. Estábase preparando o decreto de incoación do expediente de licitación, tanto desto como da biblioteca, que tamén saía antes. Estamos na mesma situación, co informe de necesidade feito, pendente nos dous casos da aprobación do decreto de licitación. Preguntaba unha serie de datos sobre o Programa Integral de Emprego que solicitei, pero que non teño ainda neste momento, terei que facilitarlos noutro máis adiante. Preguntaba polo Consello Municipal do Mar. Convocarase próximamente para empezar o ano 26 con este Consello constituído e convocado, da mesma maneira que outras preguntas que facía respecto do Consello Escolar. Tamén a comezos do ano próximo convocarase este Consello para analizar o que foi este primeiro trimestre e poñer rumbo ao que resta naquele momento, ao inicio do próximo ano, o que resta do curso, non? Preguntaba polo asfaltado do parking dos de Vilas. Eu creo que en algunha ocasión xa contestei, incluso de maneira escrita. Esa actuación fixose un asfaltado mínimo dunha pista para dar acceso a este punto. Fixose con fondos municipais, fixo a empresa que estaba traballando ali executando unhas obras ali en Vilas. De paso que estaba executando as obras, dixemos que fixeran tamén un asfaltado desta pista que se sustancia con fondos propios, non? E a pregunta anterior é o compromiso co deporte. Este é un dos compromisos co deporte que vimos levando a cabo, moitos outros: mantemento das instalacións, inversións máis importantes, máis de rematar o cambio das luminarias no campo da Lomba, un investimento importante que puidamos afrontar grazas a unha subvención da Xunta de Galicia que conseguimos, que ten que ver co cambio dos focos, pero tamén co cambio do sistema de calefacción e de cantar auga. Outra serie de actuacións quedan as que teñen que ver co cambio de césped. Xa falamos no
no pleno anterior, xa se reafirmou o compromiso con levar a cabo esa actuación e tamén con buscar os fondos para facelo posible, porque evidentemente, igual que outras sí con fondos propios se poden facer, esta non é unha desas actuacións que podemos facer con fondos propios, non? Preguntaba tamén pola mesa de comercio local, tamén está previsto que próximamente se convoca, ademais, para dar conta dunha serie de cambios sustanciais que teñen que ver con este sector, non? Outra pregunta que fai chamalle enquisa sobre impostos. A enquisa da que vostede fala en ningún momento fala sobre posibles subidas de impostos, ni moito menos. A enquisa que se puxo a disposición dos veciños fala sobre o servicio de recollida do lixo e aí analízanse cuestións que teñen que ver ca tasa. De feito, incluso se pregunta, unha das preguntas é se é vostede consciente do que paga de tasa. Esa é unha pregunta que se fai. E outra é se ten conocemento ou non, ou se pensa ou non que a tasa que se paga é alta ou é baixa. Eso non é unha pregunta sobre impostos, nin é unha pregunta sobre subidas de impostos, é unha pregunta que se fai no marco de outras, creo que son 20 ou algunhas máis, que ten que ver co funcionamento do servicio e que foron propostas polo equipo redactor, ou o equipo que está redactando os pregos de licitación, para tamén eles ter uns coñecementos sobre o servicio que seguramente non teñen sin facer ese traballo, non? Nese caso, falaba do contrato do lixo e de participación. Un exemplo de participación na redacción dos pregos este que lle comentei, e aí añade algo que non é calzo entender, negociar un acordo coa mancomunidade ou con outros consellos. Neste momento non hai ningún acordo suscrito nin con outros consellos, nin con ente superior para nada que teña que ver co futuro contrato do lixo. O que se está facendo, que se trasladou por activa, por pasiva, en diversidade de foros, é por un lado, dotarnos dos elementos necesarios para poder iniciar unha licitación e, por outro lado, tamén iniciar un traballo conxunto de análise sobre a posibilidade de mancomunar este servicio. Algo que eu creo que vai ser posible, que vai ser beneficioso, pero eso será un futuro paso a dar. De momento, o que xa é un motivo de éxito é que haxa esa vontade, efectivamente, no ámbito da mancomunidade, para ir nese camiño. Por certo, recentemente modificamos os estatutos da mancomunidade para, de ser o caso, poder ser paraugas desta vontade agora manifestada, pero en todo caso non sustanciada, por suposto, en ningún acordo, que en todo caso por este pleno teria que pasar e non pasou como saben. Preguntaba tamén neste ámbito pola implantación da quinta fracción. O estado de implantación é total neste momento. Están xa instalados os colectores marróns, os destinados á recollida da quinta fracción, en unha serie de localizacións. Son un total de 20 contenedores que garanten efectivamente un uso adecuado dos mismos, ou polo menos tanto como podemos, en tanto que para poder usalos hai que dotarse dunha chave. Cando unha persoa solicita esa chave, xa se dá unha serie de indicacións sobre o adecuado uso destes contenedores, por tanto non se pode botar neles calquera cousa. Se unha persoa que colla as chave, pois despois fai un mal uso deles, pois entende vostede que non podemos estar ao lado de cada contenedor a ver se usan de maneira adecuada ou de maneira inadecuada. Enténdese que si quen fai o esforzo de ir buscar a chave e ten ese compromiso, pois que despois os vai usar ben, non? Pero, bueno, efectivamente hai de todo. E comentaba tamén as situacións que teñen que ver co sendeiro do Té, no cal estamos tendo unha serie de dificultades que teñen que ver coas enormes enchentes que está habendo nestes anos, pero fundamentalmente tanto o ano pasado como este ano, con subidas abruptas do nivel do río, momentos moi puntuais, cunha violencia incluso moi particular, e que no ano pasado supuxo que desapareceran moitos dos elementos do mobiliario, incluso que houbera desprendementos importantes en algún punto. Neste ano houve xa dous momentos complicados por tamén subidas, que incluso, no ano pasado incluso supuxeron a rotura absoluta da pista que transita a carón do río. Por sorte estaba programada xa unha actuación ali ao momento. Este ano xa houve unha enchente que xa afectou a pista, esperemos que non con tantísima intensidade, e, por tanto, haberá que ir vendo a posibilidade de sustituir os elementos rotos, os elementos desplazados, pero tamén un pouco coa
como comentarios, coa incógnita do que será deles o ano seguinte ou o ano seguinte cando volvamos a ter esta serie de situacións, non? Preguntaba o partido, bueno, eran rojos un pouco tamén por comentar o estado que está en algúns deles. No caso do Partido Popular saía a cuestión da fonte do Parque de Galicia, un punto no que estamos tendo tamén problemas, sobre todo que ten que ver con atos vandálicos, estánse de maneira reiterada cortando cables, incluso levando parte dos cables desa zona, o cual repercute no funcionamento da fonte, incluso do alumeado en algúns puntos do parque, non? Pasou incluso fai 2 fins de semana, entón se está previsto arranxar, aproveitouse xa para vaciar completamente a fonte estes días de atrás e facer unha limpeza da canle, pero estáse dando eses problemas, non? Dentro desas melloras que quedan nos campos de fútbol, comentaba o tema dos focos de vilas, fixaron actuacións, quedan ainda outras que facer, e tratarase de ir abordando tamén un pouco da maneira que se poida con fondos propios, sempre que non se poida, como se fixo en Tarajoña, pois dispoñer de achegas de outras administracións para levar a cabo, non? Comentaba tamén o espello da Vacarise, que ten un pouco que ver co que comentaba agora. O espello da Vacarise non é que se romper, eu creo que se puxo en 2 ocasións e tamén se levou, a Agen levou o espello en 2 ocasións. Hai que volver a poñelo, espero que dure máis, pero non é que rompa, senón que ao poñelo, ao día seguinte ou 2 días despois, alguén pasa por ali e leva o espello. Non sei para qué, pero isto é o que pasa. Preguntaba polas lousas da Ribeira. Estes días estuvanse as lousas da Ribeira, algunhas delas por o paso do tempo pois van afloxando, noutros casos naqueles puntos onde hai certo tránsito de vehículos, pois son as que máis acaban rompendo. Estes días de atrás, o martes, quero recordar, asentáronse algunhas das que estaban soltas, xa a semana previa unhas poucas máis na entrada, a altura do Pimen. Agora fixáronse outras, quedan aquí na Plaza Castelao algunhas por ir poñendo nas próximas semanas tamén. Comentaba tamén o que ten que ver con antigas escolas en uso. Efectivamente, estamos tratando de levar acompasado tanto dar uso a estas escolas ou crear novos servicios nelas, como algúns dos que se comentaron, estes talleres de envellecemento activo ou algún outro tipo de propostas, e ilo en paralelo tamén co mantemento das mismas. Quizás imos máis rápido na primeira que na segunda, porque en algún dos casos facer certos mantementos pois é máis complicado, e tamén acompañar dese necesario traballo de limpeza das mesmas, unha vez que se dotan de maior uso, non? Habemos de tratar de ir mellorando nesas cuestións para que a posta en funcionamento de novos servicios tamén se acompañe de espacios amables e que inviten a facer uso deses servicios. A pista esta que comentaba pola zona de Chorente vai se facer tamén próximamente. Está pendente de acabar de asfaltar unha pista a carón desta na que se fixo instalación de rede de abastecemento. Entón, en paralelo a que se faga ese traballo, daráselle continuidade por esa zona que comentaba, non? Preguntaba por varias edificacións en estado ruinoso cando se ten cando se ten conocemento, cando se entende que se debe actuar xa polo seu estado. O que se fai é sempre incoar expediente de ruína, notificarlo aos propietarios co requerimento de que adopten aquelas medidas necesarias para garantir a seguridade. Fíxose recentemente en algún, recordo na reta de Fachán, unha vivenda ali en ruínas que tamén tiña riscos de desprendementos. Pois, fíxose este trámite de notificación aos propietarios para que leven a cabo esas medidas, co risco de non facelo, pois impoñer outro tipo de penalidades, non? Comentaba tamén antes o balado da Marquesina, e preguntaba tamén polo cruceiro de Xogo dos Bolos. Aquí, vense dando unha situación un pouco paradóxica. Cando se detectou o problema con este cruceiro, un problema que aparentemente ben motivado con que o cruceiro está sobreelevado nunha plataforma que está rechea dunha especie de cachote ou dunha especie de recheo feito de alguna maneira. Entón, aí houve un pequeno afundimento dese recheo nesa plataforma. Entón, o cruceiro que fixo foi desplazarse lixeiramente cara a un dos lados e quedou apoiado no edificio que está ao seu carón. Cando se tuvo constancia desto, de acordo co que nos obliga a lei,
asegurouse o cruceiro puxose en conocemento da Dirección Xeral do Patrimonio Cultural. Agora o problema que temos é coa definición do titular do cruceiro, ainda que pareza mentira. No inventario municipal non consta a existencia dese cruceiro, así como outros sí, ese caso en particular no, por tanto, habría que, e así se fixo saber a Dirección Xeral do Patrimonio Cultural, notificarlle ao seu propietario a situación do ben e que adopte as medidas correctoras necesarias. A Dirección Xeral dinos moi ben, tomamos nota, en todo caso recórdanos as nosas obrigas e estamos un pouco nesas. Como neste momento non ten risco de caída, pois mantense porque non ten risco de caída porque se manteñen as solucións que se adoptaron. Verase se cabe tomar outras para garantizar eso, pero haberá que ir definindo isto un pouco tamén ca Dirección Xeral do Patrimonio Cultural para, efectivamente, así non pode estar sempre, non? Pero noutros casos, en outros puntos, pasou por distintas cuestións, pois tamén hai roturas deste tipo de elementos. Localizouse sí ao propietario, porque non sempre os cruceiros son públicos, hai veces que aínda que estean en lugares aparentemente públicos son de promoción particular, fai anos por distintos motivos, ofrendas ou o que fora. Entón, en algún sitio sí que se puxo un conocemento dos propietarios e aí xa eles ven un pouco como actuar. Neste estamos un pouco nesta situación, pero bueno, habémosla de ir resolvendo, non? Comentaba antes a situación da biblioteca, está pendente desa licitación, pero xa están todas as autorizacións que tiñan que estar, entón queda iniciar o decreto de licitación e despois queda tamén un traballo importante no traslado de libros e todo canto ten que ver con este traballo, non? E preguntaba tamén polo chan industrial, efectivamente, estáse traballando nesas propostas de novo chan industrial, abordándose con distintos técnicos, propostas con distintas dificultades polas particularidades do noso Consello, pero foronse abordando distintas propostas, algunhas que se descartaron, outras que van avanzando na medida do posible e que tamén trataremos de trasladarlles a maior brevedade. Pasando ao BNG, preguntaba polo proceso de municipalización do SAF. Bueno, estamos con esas valoracións, queda ese traballo de poder abordar o expediente de licitación, pero no marco como falamos con outros servizos, no marco da posibilidade dun incremento sustancial da chega que o Consello fai a este servicio, dado que outras administracións parece que non o van facer. Por tanto, para facer unha actualización suficiente da participación do Consello no financiamento do servicio, atendendo as preso hora que están salindo neste momento, sea incluso para municipalizar o servicio e ademais a dotación dos recursos humanos suficientes que neste momento por cuestión de idade xa non hai, pois requeriría un proceso importante de actualización do financiamento que efectivamente hai que abordar no marco dun futuros orzamentos, pero ainda así, sinceramente, é complexo que podamos culminar o proceso, pero en todo caso, efectivamente, avanzar nel, como o Pleno manifestou en múltiples ocasións, nós mesmos, tanto aquí como dende esa posición. Preguntaba polo estado do Pexón. O estado do Pexón, o estado da tramitación do mismo non varía moito do último que se ven trasladando. É dicir, como saben, hai un requerimento de costas sobre unha cuestión que ten que ver co encaixe no Pexón da situación da EDAR, e iso aflorou outra serie de cuestións a resolver que teñen que ver coa relación do Consello con Portos de Galicia en relación a esa situación aí. Entón, estás neste momento traballando na redacción dun convenio con Portos de Galicia para regularizar a situación da EDAR en terreo portuario. Hasta agora eso non existía, no seu día asinouse un convenio para a construción da instalación, pero non a regularización do feito de que a instalación este aí. Eso estáse traballando neso. O borrador dese convenio foi xa sometido á asesoría xurídica de Portos de Galicia. Requeriúsenos que incluiremos aí unha serie de cuestións que remitiremos próximamente. Esperamos que se poida traer ao pleno ordinario próximo, que sería o de xaneiro, e con esa situación resolta xa tamén ir avanzando nas outras cuestións que teñen que ver cos requerimentos de costas e tamén agora co encaixe do cambio de competencias respecto da xestión do litoral.
preguntaba polo asfaltado en Abuín, que efectivamente unha pista que tamén está previsto actuar nela fundamentalmente polo seu estado malo no que está. Tínhamos unha previsión de actuación aí que se veu abaixo porque se levou a cabo unha pequena actuación para dotar de saneamento un par de vivendas que estaban sin ela. Entón, descartouse facer o asfaltado no momento no que tiñamos previsto, fixose esta actuación de ampliación mínima da rede en un punto, entón, agora hai que retomar ese traballo de asfaltado unha vez que eso xa se fixo. Efectivamente, queríamos ir encaixando algunhas destas actuacións agora a final de ano, pero polo acumulo de borrascas está resultando un pouco complicado, pero bueno, estamos con esta previsión de ir facendo estes traballos nos próximos días. Preguntaba por unha serie de informes que ten que ver preguntaba primeiro por un informe da Xunta sobre o centro de día. Cando redactamos o proxecto que se aprobou, o que fixemos foi poñelo en conocemento dos técnicos da Consellería, ver con eles nunha xuntanza presencial ese proxecto. Eles aconsellaron unha serie de cambios, pero saudaron positivamente o proxecto. Entón, por iso, agora trouxos aquí, e antes tamén se someteu, neste caso, á Dirección Xeral de Patrimonio Cultural. Agora iniciaríamos o procedimento de solicitar á Xunta formalmente a autorización para esa apertura. Primeiro eran estes requisitos previos, porque se iniciáramos ese traballo previo e despois Patrimonio, por exemplo, determinar algún cambio, tiñamos que dar para atrás. E, ademais, un dos requisitos que vai pedir a Xunta é, infórmenos ustedes das vías de financiamento. Entón, agora temos aprobado o proxecto e tamén temos aprobada esa solicitude de financiamento da Diputación, o cual pode acompañar este outro paso que yo comentaba. Entón, esa son a secuencia que entendemos que é adecuada das cousas, non? Respecto da unidade de tensión temperá, preguntaba por uns informes que se advertían en algún informe previo de Secretaría. Ten que ver con informes que a Xunta sempre solicita cando ten que ver con este tipo de servizos que non son de obrigada prestación por parte dos consellos. Un é un informe de viabilidade económica que emite Intervención Municipal, neste caso entendo que se emitou, a verdade que non recordo, pero entendo que está emitido. Neste caso, ademais, un informe de viabilidade económica é facilmente justificable porque hai unha subvención que mantén o servicio, por tanto, pídenos un pouco ratificarnos neso, pero, ao final, parte da Xunta xa esa subvención. E, por outro lado, o informe de Secretaría mellor dito, un informe que se pide á Xunta de que non estamos duplicando os servicios. Eso sí que solicitou, pero a Xunta non o emitou aínda. O cual tampouco non impide que a posta en funcionamento do servicio, nin que se traballe de maneira habitual, pero é hasta un pouco, se queren, un pouco contradictorio, entre comillas, é dicir, a Xunta habilita unha línea de subvencións para a creación dun servicio, acollémonos a ela, creamos o servicio e despois a Xunta ten que emitir un informe sobre se estamos ou non duplicando os servicios e se estamos facendo o correcto. Entendemos que se xa avala aos consellos a través desa línea de subvencións, pois non teria moito sentido pedir o informe. Pídeno en todo caso que se teña, solicitouse a Xunta e ainda non emitiron. E despois acabo como empezaba, no seu día houve aquí un rojo que, ademais, efectivamente, se leu aquí de maneira verbal. Neste momento non recordo exactamente o contido do mismo. Non sei se estaba acompañado de unha serie de propostas resolutivas para o Consello. Retomarei o asunto, mirarei se así era, se efectivamente se executaron ou non. Sospeito que sí, non? Dado o que recordo máis ou menos sobre o contido do rojo e que foi, ademais, saudado polos grupos. E creo que estaba todo. Ahora sí, se alguén do público quere comentar algunha cuestión, pode facelo. Bueno, sí. Señora alcalde, presidente do excelentísimo Concello de Rianxo. Pois que teño que desculpar a falta de presencia de Joaquín, pero fixemos encontro entre os vivos. Facer sensible que, necesitamos que se poña en marcha o reglamento orgánico de participación, que é o ROM, que dá visibilidade ás persoas, xa que supoño que vostede querá un concello vivo, con participación veciñal, e para iso nos fai falta ese reglamento orgánico no que fai que os veciños poidamos expresar as nosas necesidades. Estamos tamén cansados de escoitar ofrendas así as boas intencións e queremos, ademais, información. Primeiro, como somos unha plataforma onde vai a xente a reclamar cousas, unha das cousas que reclaman
esta vai dirixida a Ana, a excelentísima Ana, conselleira do excelentísimo Concello de Rianxo. Mire, evite ese tipo de comentarios, senón vou na cortar. Estou contestando, usted díxome que eu fora respetuosa, estou no sendo. Evite ese tipo de comentarios. Con relación ao que lle estaba dicindo, é que temos unha muller que ten un fillo con 9 anos que está con cáncer e que solicitou en xulio precisamente a asistenta social un informe para que se lle dera a tarxeta da Cruz Roxa e todavía non se fixo. Claro, esa muller agora vai a estar sin esa tarxeta porque non se fixo os deberes, e os deberes era facer precisamente un informe. Entonces, bueno, tamén nos gustaría que por favor, pedímolle a toda a comparecencia que cando voten atrás unha iniciativa como a que tuvo no seu día o conselleiro do PSOE, Óscar, de que houvese unha comisión de transparencia sobre o centro de día, pois, por favor, que lle voten a favor, porque é que nós necesitamos o centro de día e necesitamos ter información. Queremos saber se vai ser privado, público, canto se pode abrir, queremos saber se realmente se fixeron todas as diligencias que hai que facer coa Xunta ao respecto. Para iso necesitamos información. Tamén queríamos saber información con relación a servicios sociais. A maior parte da xente nos expresa que realmente cando van facer algunha xestión con servicios sociais o fan directamente con servicios sociais, pero do centro médico. Iso é porque a outro departamento ao que ustedes lle pediron unha subvención para poñerlle mellor calefacción e que gastase menos, pois é máis lenta. Relativo ao que nos costa aos ciudadanos, queremos preguntar canto nos vai subir o que é o recibo do lixo. A ver se vai pasar algo como Cangas. Segundo, tamén queríamos saber se se vai a botar man precisamente das fontes que dan pena. Ese legado que deixaron aí e que está totalmente abandonado. As nosas fontes están que dan pena. Se vostedes van a ter en conta e en consideración a nave de obras que está chea de silvas, eu vexo a todos os días, parece inaudito que eso este pasando. Xa que Cortizo comprou a dependencia de Baltar, fixo que viñera aquí a Virxen, pois saber que é o que pasa con ela e cando se vai a poñer. E o último que quería pedir era as pancartas. Que pasa con elas? Por que ellas estorban tanto as pancartas? Se é que as balaustradas están mal, entonces deberían de inhabilitar precisamente o que é o lugar onde xogan os rapaces, ese parque onde xogan os rapaces que teñen unhas balaustradas en un plano superior e que en caso de que caeran, pois farían moita desfeita. Relativa ao Monbús, decirlle que eu son usuario de Monbús, xa non esas especificacións que fixo vostedes, senón a seguridade. Nós temos ido no Monbús, averiarse un día e outro tamén, ir sin frenos, ir chovéndonos as portas abertas e sin cinturóns. Esa é a realidade que nos vivimos os cidadáns. Mais nada, destacamos moito a posta en marcha do Rompa, que non pase o do outro día. Como ve, a miña intervención é bastante corta, non me alargo como vostede o fai, pero en alas da democracia estaría ben que os ciudadanos víramos na páxina do Concello todas as obras que se fan, porque as fan, que nas fai, porque apoian a unhas plataformas e outras non, todo eso. Bueno, que teñan unha boa noite. É que nos conteste. Moitas grazas. Mire, empezando por este último, parte dunha serie de premisas erradas que ten que ver con unha intervención inicial, non? A que o pleno remate ás 12 da noite non ten que ver coa asistencia dun ron ou non. O pleno é un acto único, por tanto, ten que levarse a cabo no día no que se inicia. Si chegamos ás 2 da noite, o pleno pasado non foi único, xa houve algún anterior, incluso no algún anterior o que quedou sin levar a cabo foi algunha proposta de algún dos grupos e non pasa nada. No pleno seguinte retómase e xa está. Que neste momento non haxa un ron, para vostede hoxe tuvo máis facilidades, porque vostede hoxe aquí dáselle a palabra, intervén o tempo que considera, fai as preguntas que considera oportunas, remata e séntase. No caso de que asistira un ron, vostede seguramente tuvera que ter presentada as preguntas con algún día de antelación, etcétera, etcétera. Hoxe eso non se pide, vostede ven aquí cando quere, cando pode, fai as preguntas que quere, e eu contéstolle. E así fai pleno tras pleno. Se quere vir ao próximo a facer o mesmo, poderá facelo aínda sin habendo ron, non?
preguntarei polo informe este que vostede comenta, que se emiteu, se non se emiteu, a que se debeu esa circunstancia que señala. Entendo que ten que ver con algunha justificación técnica que nos poden trasladar os... Interesa que conteste ou non lle interesa que conteste? Ben, pois, entón deixeme falar. Preguntarei a servicios sociais cal foi a situación no ámbito dese técnico, entón a partir de aí poderei trasladar algo, non? Xa trasladei antes, xa lle traslademos en algún outro pleno, trasladarei as veces que faga falta. Desde que estamos no goberno fíxose todo canto tiñamos que facer para que nos Desde que nós estamos no goberno, fíxose todo o que se tiña que facer para que a maior brevedade posible Rianxo teña un centro de día. Isto, pleno tras pleno, vímoslo relatando. No pleno pasado trouxos un proxecto, trouxos ademais cun traballo previo buscando financiamento para ese proxecto. O proxecto afortunadamente aprobouse, vai seguir a súa tramitación, etc. E te queda un traballo que facer, pero cada día está máis preto. Desde que se está gobernando, estáse facendo este traballo que pleno tras pleno, por unhas cuestións ou por outras, porque veñen propostas na parte resolutiva, porque salen propostas ou preguntas despois no resto do pleno, se vai dando conta de cal é a evolución de todo este intenso traballo que se van levando a cabo e que ademais é público, eu creo, é conocido por parte de todos, non? Non, señora, o proxecto é para patrimonio, o proxecto é para traelo aquí, para aprobalo, para pedir o financiamento para que se faga o proxecto, e con ese proxecto, e con estes permisos todos, e con este financiamento comprometido, a Xunta poderá darnos o visto bo, que hasta ahora non nos podía dar visto bo ningún, porque todo isto que eu acabo de relatar non o tiñamos. Ahora terémolo, e a partir de aí damos pasos cara ao seu posto en funcionamento. E contestei exactamente ao que preguntou. E agora paso á seguinte pregunta, que ten que ver con que algo así como canto nos vai subir o recibo de lixo. O recibo de lixo non vai subir nada. Cando teña que haber algunha modificación das tasas, haberá os procedementos que hai para eso, hai unha aprobación dunha ordenanza, as ordenanzas expóñense ao público, calquera pode presentar alegacións, ven a este pleno, etc. Non hai ningunha subida prevista sobre a tasa do lixo, nin vai subir nada a tasa do lixo, e se for ao contrario, neste pleno pronunciaríase ao respecto da mesma, non? Hai unha serie falaba en xeral de estado das fontes, hai unha serie de actuacións previstas nas fontes. No pleno pasado tamén, creo que estaban aí no público, aprobouse unha modificación de crédito que incluía o crédito suficiente para levar a cabo unha serie de actuacións tamén en fontes localizadas aquí na vila para mellorar o seu funcionamento e incluso dar un embelexemento a estas fontes, non? Preguntaba polo estado dunha nave de obras, mirarei se hai que levar algunha actuación a cabo de limpeza, que en todo caso afecta máis a quen a utiliza que a outra cuestión, pero mirarei a ver. Bueno, mirarei a ver como está, non vou todos os días, non sei en que estado está, entendo que se refire a que está na zona da Pedreira e que ten vegetación no entorno, non? Preguntaba tamén pola Virxe, entendo que pola Virxe de Guadalupe, tamén no último pleno veu aquí a aceptación da donación, tamén no último pleno se relatou como está ese procedimento, pero repito, unha vez aceptada a donación, xa antes se trasladara a dependencias municipais, unha vez aceptada a donación por parte do pleno, inicia o procedimento de restauración da escultura. Buscouse un técnico que fixo unha evaluación, esa valoración está sendo tamén abordada en conxunto coa Consellería de Cultura, espero que se materialice próximamente nun plan de traballo e a partir de aí o técnico poderá facer ese traballo de restauración, un traballo intenso que está por diante porque o estado non é o máis desexable, pero en todo caso que o leve e a partir de aí reubicar a escultura onde corresponde, que é en Tanxil, non? E preguntaba polas pancartas, eu dixen no pleno pasado, as pancartas retiráronse por unha cuestión particular, non sei se ao largo deste mes solicitou vostede volver a poñer as pancartas ou non, solicite por onde queira ou como estime oportuno, pero nós retiramos as pancartas por unha cuestión puntual, pero vamos a ver, lavan as pancartas colocadas 2 anos e medio, nunca se retiraron, nunca se retiraron.
Cando se retiran é por unha cuestión puntual, ben porque o estado no que están non é o adecuado, ben porque están supoñendo un risco para a balaustrada, ben porque algunha vez ben o vento tira con elas e están zapateadas polo medio do campo, etcétera, etcétera. Se ustedes queren poñer as pancartas, poñan as pancartas, pediríalle, cando menos, que eu creo que nunca o veñen facendo, que fagan a solicitud como calquera grupo dos que aquí están fai, como fan as AMPAs, como fan calquera outra entidade, solicita, queremos poñer unha pancarta con esa finalidade. Infórmase, colócase, etcétera. Como fai todo o mundo. E ainda así, nunca o fixeron e nunca se retirou. Cando se retirou... Cando xa lle expliquei o pleno pasado, xa lle expliquei o porqué se retirou e nunca se lles prohibiu colocar as pancartas. En algún momento se resolveu que non se iba a permitir colocar pancartas ou eu lle... Sí. Pero por que se retiran? Estou lle dicindo... Claro, pois xa lle explico pleno tras pleno. Bueno, que loita non apoiamos? A do centro de día? A do centro de día é a loita que non apoiamos. O centro de día é que este goberno fixo un proxecto, que aprobou, que conseguiu financiamento, etcétera, etcétera. Esa é a loita que non estamos apoiando. E, ademais, insisto, cando se retiran as pancartas, obedece exactamente ás cuestións que lle veño relatando. Ben porque están rotas, ben porque están caídas, ou ben porque en algún momento se requiere... ou ben porque en algún momento se requiere un traballo sobre a balaustrada que foi o último que se fixo. Ainda fai uns meses caeu parte da balaustrada, levantouse e non sei se tiña pancartas ou non. Colocan pancartas aquí, colocan pancartas alá na zona no entorno da capela, coloca pancartas onde queren, nunca se lles prohibiu facelo e nunca se lles retirou por motivos que non teñan que ver estrictamente cos que veño de relatar. Se no futuro queren poñer pancartas, van ustedes poder poñer pancartas como veñen facendo hasta o día de hoxe. E as pancartas, xa se lles dixo no pleno pasado, están á súa disposición para recuperalas e para volver a poñer as mesmas se queren ou se queren facer outras. Se non quixéramos que as poñer, non se autorizaba poñelas, e punto. E eso non se está facendo. Non é certo, nunca se lles denegou colocar as pancartas. Nunca... En algún momento se denegou a colocación de pancartas. Nunca se denegou a colocación de pancartas. Entón, e dalle, xa está explicado, pode seguir insistindo no mismo, se as queren poñer, póñenas, se nas queren poñer, non as poñan. Nós, en todo caso, ao respecto do centro do día, imos seguir traballando como imos traballando hasta o día de hoxe para telo a maior brevedade posible. Vale? E, insisto, as pancartas que se foron retiradas polos motivos que expliquei no pleno pasado e hoxe tamén, están á súa disposición. Se queren recuperar e volver a poñer, fáganos. Se queren facer outras, fáganas e colóquenas, como estimen oportuno. Nunca se lles prohibiu e nunca se prohibirá. Ahora, se as hai que retirar no futuro por motivos como os que veño de relatar, tamén se retirará, tamén se recollerán e tamén se poñerán á súa disposición para que recuperen, como ademais sempre se fixo, porque as pancartas que se retiraron volvo a repetir por que se quitaron ou xa quedou suficientemente claro. E é o que lle veño de dicir. Non dixen eso, mire, non dixen eso, dixenlle que estas últimas que se colleron se retiraron porque se fixo un traballo na balaustrada e están á súa disposición en dependencias municipales para collelas cando queiran. Outras veces, cando se quitan e non se lle pon á súa disposición é porque o estado no que están non merece eso e tíranse directamente con eles. Bueno, fantástico. En todo caso, se as queren recuperar, recupérenas. Se queren... Bueno, insisto, se as queren recuperar, recupérenas, se as queren poñer, póñenas ou fajan como consideren oportuno. Vale? Hasta aquí a sesión ordinaria de hoxe. Como comentábamos antes, hai previsión de outras extraordinarias no que resta do ano. A próxima, xa o próximo domingo, co reconocemento do nomeamento de fillos predilectos para os Rosales. Oio.